no espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. A ver. ¡Feliz ano novo! 2026 por copón. Pono nas miñas gafas que eu non vexo porque as tienen postas na cabeza. Claro, que Porque curioso. son as túas gafas de ver, non? Sí, son as miñas. Efectivamente. Por eso non as vexo, porque son para ver. A gafa de ver, sempre me gustou moito, non, ese concepto, non? Expresión. Bueno, feliz ano, feliz 2026. Vamos a empezar o ano brindando, non? Brindando co champín que vemos aquí. Temos aí un champín. Para que non o sepa, ou para que non se este escoitando, e non tuvera infancia, era como unha botella de champán, pero dunha bebida imbebible. Estamos tomando algo que ao mellor hai 30 anos que non bebemos. Sacrificámonos por vos, para que vexades aí Probablemente la auténtica salud. O capítulo da Caixa en Europa este a punto de prohibila. O capítulo da Caixa Negra da Nostromo con máis presuposto, porque na nosa mesa que nos este escoitando tamén temos uvas. Bueno, as uvas son da película. Veña, doxe un ano! A ver se va a romper algo con eso. Está, Cuidado ca mesa. Vou apuntar a cámara a ver se... A ver, non abre. Está duro, A ver. Venezuela. Aí está! Non saiu disparo. Bien, bravo. A ver, que voto, non saiu disparo, Isto, voto aí... O Veña... sea, ninguén colleu a miña referencia de Office. Nadie estaba atendendo de Office. Desde 2002. Aí, colle, bota... Vamos a facer aquí o brindis. O brindis... Dios, que mal cheira isto, Eu espero que nas vosas casas... No coche, se estades no coche conducindo é o momento de abrir a botella de cava. Agora mesmo. E nada de botella hai un brindis que te Para que non teña imaxe, o chimpín ten cor rosa. É un rosé. Vou informar que veño do futuro, son o foco do día 1 de xaneiro, xa estou con resaca e isto estáme dando auténticas arcadas. Voume sacrificar por vos. Bueno, pola Caixa Negra, por os ouvintes tamén. Buah, está malo, Sí, no. Está... Ostras. E que sabe, espera, vou facer unha cata destas como Sí. coviño. Redondo ¿Sabe? boca, Ten corpo, ten corpo. en corpo de bella. Teño... Levemente translúcida. Tengo un buqué. Barrica de Carballo, diría eu, Dios, pero... Envellecido durante 25 anos. É que tampouco vos sei dicir a que sabe exactamente. É un pouco como se metes nube de gominola na batidora. Pásame a botella, vou ver de que ano Pero- é a cosecha. Añada do Un chico. toque de produto de limpeza tamén. Espera aí. A ver, non trae ningún ingredientes. Dios, trae unha cousa que como vamos vellos non vou dar lido. Bebida refrescante aromatizada con azúcares e edulcorantes. Por que as dúas cousas? Eso, vou dicir que alcohol non ten, igual era mellor que tuvera e non tuvera o resto de cousas. Agua carbonatada, azúcares, zumo de manzana. Vou romper unha lanza en favor de champín, que en un tempo de inteligencia artificial eles siguen confiando na bella ilustración de toda a vida, probablemente inventada en 1982. Graphic design is my passion, un pouco, non? Aí de... Un globo que non se naranja, que non se boca naranjito. E con unha cousa escrita por encima que pon non-alcohol drink. E hai un Ahí neno está, que leva que quede unha claro. gorra cunha C. De que pode ser esa? De Cerra. YouTube, que quede claro, non fomentamos o alcohol, fomentamos algo que discutiblemente é peor, pero o alcohol non. Creo que... Unha das imaxes é un neno con un pau cos ollos tapados. Por tanto, costounos encontralo, Que son imaxes de Epstein Files. Custou encontrar o champín e chegamos a valorar que xa non o... Como os cigarros de chocolate. Eso é, que fora como os cigarros de chocolate, que xa non o dera. Preguntamos a unha fruteira e dixo, aí, ondo... E que buscar aí onde as sidras. Onde as sidras. Onde as sidras. Bueno, por certo que me quedei co tapón na man, pero bueno, pa cámara, a ver se lle dou. Que compramos unha mini piña. O da piña baby. O da piña baby. Mira, que nos este vendo, o das uvas ben,
O da piña ben, a bebida esa que ten aí o Fuco para resaca. non nos patrocina aquí. Non nos patrocina, pero é o que eu tomo para resaca, trouxenlle a Paco, que está jodidísimo. Moitas gracias, Paco, tú. Iso outro ano que remata, non? De que imos falar hoxe? Non, iba a explicar o da piña bebé. O da piña, verdad. Porque estábamos comprando as uvas e hacer como... Había unhas froitas moi raras que a señora do Gadis dignouse a abrirnos para enseñarnos por dentro, que eran como naranxas, pero deste Naranxas tamaño. mini, sí. Naranxas mini, que debe ser como as pipas, metelas na boca e cúspelas. Moi exótica aí, non? E había as piñas bebé, e eu digo, buah, isto... O sea, miro para fora e digo, isto sí que é un empresario. Naceronlle as piñas pequeñas e dixo, non. Pois cobro máis. Pois cobro máis, por esas son piñas bebé. Así dá gusto, sempre... Eu iba a pesar a piña bebé, digo, 5 euros o kilo, bueno. Bueno, o sea, pero como a bebé, dice, non, 5 euros a pieza. Casi que é mellor que E poño eu a escoller a pieza máis grande, porque claro... E dime, hostia, cóllela porque é pequena, escolles a máis grande. Eso é máis grande, non? Estás me dicindo que costou 5 euros esa piña? Sí. No, casi, pero o redondeo, 4,95. É que a da froitería non saclara dos euros, entón... Bueno, pois, benvidos á Caixa Negra da Nostromo, especial fin de ano. Acompáñame Fer Liñares, a miña dereita. Bo Nadal, feliz ano novo. Que como isto vai co programa este de... No, é broma, se non é online non estamos cada un nunha caixiña. E a miña esquerda está o outro Paco. Que tal, chavalada? Bos días, como vedes eu veño moi navideño porque veño ca miña camisa especial para estas datas que é a do Grinch. Eu tamén son Paco e vamos... Como se non nos conoceran. Transformamos os cabalos bravos, non? Como se a xente non soupera nin o que somos nin do que vamos a falar, porque o pon en grande debaixo. É posible que non o saiban porque simplemente lle pareceu un suxerido mentre está conducindo e tiña posto unha lista de reproducción de YouTube, saltoulle isto e agora non pode quitalo. Entón, se é o teu caso, estás en Uruguai conducindo un coche e te aparecemos aí na escoita, pois... Se eres un tipo que traballa nunha fábrica escoitando podcast e che saímos de maneira random, non falamos de alguén. Ou se eso mexicano que nos deixou como comentario no mamen, hablan como mi abuelo, pois tamén para ti este comentario. Tampouco fallou. Quero que saibas que efectivamente non mamamos. Non fallou porque non mamamos. Bueno, entón, este especial de fin de ano vamos a empezar con o que nos gustou deste ano. E non nos gustou casi nada, entonces vamos... Non, en serio, foi un ano frouxo. Foi un ano de mierda, Eu dixen, joder, que pouco fun ao cine este ano, e puxen a mirar a lista, e dixen eu, joder, é que me sonan todas, e todas dixen, buf, que preguiza. Foi un ano de moito remake, e moita poscuela innecesaria como a de ser o que hiciste el último de verano outra vez. E Marvel intentando reverdecer laureiros, como se diga, pero que non é... Marvel insertando un carballo, a ver se sale algo. Marvel agora mesmo eu creo que ten un problema de que son moitos anos xa de MCU, Sí. Son que 17. Eu creo que vai acabar pasando con os cómics. Pode empezar a facer remakes Marvel a estas alturas. A partir de que momento se pode facer un remake dunha película? Os americanos fixeron o remake de Déjame entrar o ano seguinte. Claro, porque esa é unha movida. Cando é un remake de ser de outro país e facer en Estados Unidos, pois se face inmediatamente incluso polo mesmo director. Pero cando falamos de remakes dunha película estadounidense, a partir de cando se pode facer un remake desa peli? 20 anos? 15? Sí, por aí. Non sei, a ver, nunca mirei cal é o remake máis inmediato, non? Eso dá para o programa. Sí. Bueno, Paco, que nos recomendas deste ano? Bueno, eu non é tanto que a recomende, pero este ano pechouse unha saga moi mítica que nos acompañou prácticamente toda a vida. Harry Potter. Tamén, aparte desa, ou como foi a de uns anos de Indiana Jones, pois este ano... A todo tren. Chegou, xa podía chegar a seu fin. No, que inventa algo peor. O sea, deixo que faga eso... No, que vai volver a facer Torrente. Eu creo que volvo a facer Torrente. O sea, prefiro... Bueno, de eso igual falamos... Se queredes un especial Torrente, cando salga, vamos os tres ao cine. Eu poderia dicir que non vi ninguna peli de Torrente, pero mentiría. Que susto... Podo dicirlo, pero... Bueno, xa sabedes que eu son moi partidario de Torrente 5, pero bueno, ese é un tema para outro día, non... Bueno, o caso que chegou ao seu fin unha saga moi mítica, por fin tamén por outra parte, como é Misión Imposible, que neste ano no que xa estamos, 2026, a primeira peli cumple 30 anos. Cantas misións imposibles levan? Creo que esta debía ser xa a 10ª ou así. Pois tan imposible non era.
No, a verdade é que son bastante fáciles de facer. Como que se levan 10 intentos e non acabaron, digo que sí que será imposible, non? E non sei cantas temporadas, porque recordemos que Misión Imposible é unha adaptación ao cine dunha serie dos 60. Sabe, o peor de todo é que ainda non lle deron un Óscar á mecha que prenden ao principio de todo. Siguen usando a musiquiña mítica de Misión Imposible. Sí, eu creo que eso xa fan máis tipo James Bond, que teñen a súa Remodelan propia... Sí. Cada película tiña a súa propia banda sonora, sempre hai instantes para o tan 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 21 panes e un pirulí, non? De chiste mítico aquí. Coño, que se meteu aquí. Ui, Google. hola! Google, que nunca me contestas cando che falo e agora que non che falo me contestas. Menos mal que non estabas falando de como Google, facer cousas. cantas películas de Misión Imposible hai? O que che Se non digo, che vai caso porque non eres o dono. o que che digo é o que cando lle falas non contestas, se contesta cando te pegan os huevos. Recórdame algunha persoa que polo mundo. Pa xente que nos escoita e non nos ve, activouse aquí o Google Home na miña casa, pensando que lle preguntábamos algo. Bueno, Paco, de que vai Misión Imposible? No, estaba perdí o fío porque estaba pensando ahora que o Google de Fer toma conciencia de sí mismo e intenta destruirnos tipo... No, eu estaba pensando que pecha a casa e non podemos salir dela. Que é o mismo que estabas pensando tú, pero noutra... Ten a voz de Pierce Brosnan, como do Casa dos Simpsons. Como na casa do sino. Pero volvamos a Misión Imposible, onde non sale Pierce Brosnan. No, pero sale a súa outra encarnación tamén chamada de Tom Cruise. Bueno, Que non para de correr nunca. todos conocemos a Tom Cruise fundamentalmente porque estivo liado con Penélope Cruz e dando pé a que a coño do apelido Cruz non poden ter fillos porque se apelidaría Cruz, jajajaja, que gracioso. Vean, superado xa este traumita, Cruceiro cruzado. as películas de Misión Imposible protagonizadas por Tom Cruise son unha saga de cine de espías chea de cachivaches, máscaras, sempre están as máscaras. Oi, é a máscara con máscara con Chegou a ser máscara. un lugar común, claro, rollo, eu non son que pensabas, porque saca máscara e outra persona. Máscara É modulador de voz. chip de voz que leva aquí pegado, que eso... E gafitas con... As Google Glasses, xa se inventara a Misión Imposible, tío. Que eso, en cara a cara, o do modulador de voz, eso non se lles ocorreu. Cal é o... Nin no remake de terror Ni no remake de terror que vimos no Cine no Europa. Cine Europa. Cal é o cachivache de Misión Imposible que máis vos vale? Antes de seguir desbarrañando de Misión Imposible. É que non me acordo ben dos... Non me acordo A min ben dos. O chicle. A min as lapas estas de escalar por edificio. Esas están boas. Ploco. Esa molaría para cando te... Non as usan tamén na escena mítica do tren, en Misión Imposible 1. Pode ser. Son as mismas. Se non son as mismas, son semellantes, porque eu sempre me quedei con eso, que... Bueno, Misión Imposible son unhas pelis que en orixe iban... Bueno, a serie iba dun equipo de espías, na película decidiron facer unha adaptación na que ese equipo de espías pues, prácticamente palma todo e digamos que depois hai un xiro de guión e o prota é un personaje novo que Ethan Hawke é un actor, Ethan Hunt. Ethan Hunt, que é un axente Bueno, que na primeira película Ethan Hachi. na primeira película convertese nun axente un rogue agent deste A prova oposición. Na primeira película a prova oposición. E despois nas seguintes pelis, pois vai reclutando de novo o seu equipo, vai facendo misións e tal. Non dicir unha saga que tivo como dúas pelis moi seguidas, a primeira no 96, a segunda no 98 2000. 98, me parece. Despois houve como varios anos nos que non saiu ninguna, despois saiu a 3 e a partir da 3 empezaron a sair como churros. Porque se colles un rollo, un cronograma da saga, eu creo que a maior parte delas saíron nos últimos 15 anos. Rollo que ata aí saíran 4 ou así, de pronto... E ves como as paranoias mundiais van cambiando. Sí. De virus a hai unha IA turbia. De feito, probablemente a de virus sexa a peor película e a idea está bastante guai esta película realmente seguiu esta moda das finais de saga en dúas partes. Fixeron unha peli de 5 horas, fixeron algo muchísimo, temos que dividirna, entón sacaron na versión española sacaron Sentencia Mortal e Sentencia Final. Ves como había final. Que é un coñazo, porque o fácil é que fagas a mítica de Sentencia Final parte 1, Sentencia Final parte 2, pero decide un sentencia. Un pouco como cando facías os traballos de clase, non? Era final, Final. agora... Non quero ver o ordenador de Tom Cruise, final, rip. Bueno, pois nesta peli a idea está bastante guai, porque o antagonista é unha IA que foi diseñada, bueno, como un instrumento militar, tal, non sei que, é mítico, e está físicamente, o seu servidor atópase nun submarino ruso nuclear que está debaixo das aguas do Ártico, do Antártico. Perdón por emoción. Estas dúas pelis definirías como juegos de guerra e remake con Tom Cruise correndo. Sí, algo así. Entonces, bueno, pois hai uns malos que son humanos, vamos, que como cantidade consigue
sabotear o seu propio submarino para quedar aí atrapado nun sitio que é inaccesible e empezar a meterse no internet do mundo e dominar o mundo. Entonces, Perdón, non é inaccesible, é imposible. sabes a que se parece? Sabes a que se Está parece? pensando, Penso. está pensando en Skyfall, eu. Ah, no, pues eu estaba dicindo que me recordaba Die Hard 4. Que Ah, é sí, de sí, a dos hackers, facer a dinosaurios, dos hackers, Pues sí. isto é un pouco nese plan, o que pasa que Ethan Hunt... A ver, aquí hai que falar de Tom Cruise. Tom Cruise é un señor que, joder, chegou ao estrellato moi novo, eu creo que lle pesou pa mal, porque é un tipo super flipado, que se quere moito a sí mismo. Eso sí. E hoxe en día a súa carta de presentación é que eu fago as miñas propias escenas de acción. Entón, é en plan, a ver, a mí unha película non me parece mala porque ti decides tirarte dun helicóptero sin paracaídas, sabes? Eu creo que se cree inmortal con o tema este da cienciología. Algo así. É que eu a veces penso, joder, Está tan trillado da cienciología. Non sei como funciona, pero imagino que cando se fai unha película haberá unha aseguradora, haberá un seguro por accidentes, por que sexa. A mellor creo el a súa propia aseguradora. Alguén lle firma un seguro a Tom Cruise? Isto é como fixo o de Rumasa, non? Como fixo Ruiz Mateos, que como os bancos non lle daban préstamos, mercou un banco para darse préstamos a sí mesmo, non? Que eso é... Bueno, simplemente para resumir esta película, é un final de saga con todas as da lei, é dicir, é unha película con ton bastante crepuscular, aparecen moitos personaxes de pelis anteriores, hai despedidas tristes, despedidas emotivas, pasan cousas, hai unha referencia absurda a primeira peli, porque hai un personaxe Estamos pensando no mismo. Estamos pensando no mismo. Hai un personaxe que resulta ser filho do personaxe da primeira peli e ti dis, vai ser importantísimo, vai, é como no Simpson cando, pero aquel pequeñito de aí eu non he hecho nada, pues, tal cual, e ao final... No, estamos pensando no... É que hai un momento moi absurdo, non creo que sexa isto spoiler. Pero hai un personaxe... da película... Cuidado, No, hai un personaxe que, en plan, bueno, están buscando unha pista e tal, e de repente aparece un personaxe que che din, no, conoce a Ethan Hawke. Bueno, conoce a Ethan, e tú vas, e ademais vais a querer vengar porque está no destino este na Antártida ou Antártica por tal, e quen era ese personaxe? Era o tipo que traballaba na bóveda da primeira película. É verdad, tamén. E se lle cola Ethan a sacar o CD. Dice, no, é que como me quitaxe o CD aí, agora destinaronme aquí e casi cunha esquimada. Un pouco dicir unhas cousas que máis me gusta da saga en sí. A partir de cando empezaron a facer moitas pelis, empezaron a facer un equipo máis ou menos semifixo. E en moitas destas pelis está Simon Pegg, unha persoa moi querida e moi respetada neste podcast porque fixo pelis que nos molan moito e mola telo aí como de secundario graciosete e colega de Ethan. Eso é un punto positivo. E o negro tamén me cae Pero ben. Simon Pegg xa leva saído en varias pelis. Claro, por eso digo, foron ao longo de varias películas foron xutando un elenco. Fixeron un elenco Simon sostenido. Pegg, para que non saiba quen é Simon Pegg, é o da triloxía do Corneto, unha vez máis, non? O de Arma Fatal, O que fai de pai do protagonista de The Voice. De pai de Huey en The Voice, efectivamente. Que nos cómics é el, porque dibuixaron a personaxe pensando en él. Bueno, pois nada, simplemente dicir que esta película é un peche para a saga con todo o toque de peche, dicir, emotivo, non sei que, pasan cousas, despedímonos, ou cantos anos facía que non nos viamos, porque sí que é certo, aparecen moitos personaxes da saga. E a cea de Nadal. Pero dá esa sensación de estirado. De dicir, mira, o chicle xa non dá máis de sí, Tom Cruise de 60 anos non pode seguir facendo ese tipo de películas, xa está, ata o final. E Tom Cruise remengándose, que no. Poderé ver se vos gusta moito o Misión Imposible, a min a saga mola, entón vina, pero que sepades que nunca será tan jodidamente épico como o momento no que queimaban santos nas fallas de Valencia, de Sevilla ou algo así da segunda peli. Sí, película. eso era, en a segunda peli mezclaban as fallas de Valencia ca Semana Santa de Sevilla. E todos os personaxes tiñan bastante aspecto de latino. E había unha referencia super profunda que era non é extraño, honran os seus deuses queimando. Era o que iba a decir. Sí. Era como os seus deuses, pero que carallo. A ver, hai que dicir unha... En plural, ademais. Que a España pagara esta. Hai que dicir unha cousa, dáse ya este tipo de cousas máis importancia da que... Foi o pueblo de Resident Evil 4, onde... Detrás de ti, imbécil. Bueno, Fer, tú que viste? Quería preguntar, porque claro, que eu non son moi fan de Misión Imposible, me gustou unha primeira, a segunda non, nunca me apuntei moito a ese carro. Cantas pelis hai en total? É como... podemos mirar aquí... Creo que son 10. A mí tamén me sona que son 10. Soname que este último son como 9 10. Pero que a mí ainda non busquei, pero teño cando España reconoce Israel como Estado. No 1986, como dato. E que a mí dixéronme que Misión Imposible era un pouco como Fast and Furious, que son sagas moi distintas as primeiras e as últimas. Sí, que é certo. E que hai un período... Xo son 8. E que hai un período de camiñar no deserto, digamos, que é como 2 ou 3 pelis que mellor saltalas e pasarse directamente a... Dixéronme que a primeira sí,
Brian De Palma, mítica peli, Esa pero que peli é despois moi boa. case mellor saltas a quinta, xa dixeron. A segunda, Sí, a segunda é moi Dirixiu na John Woo. A segunda é unha parida... É que a segunda, para mí, é que me rompe o ton. A segunda película de acción máis estándar que hai na saga. pero porque a dirixiu John Woo, que é o tío estándar de película de acción. A segunda é unha cápsula do tempo dos anos 2000. Faltalle escenas bala. Porque todo, non sei se lle faltan. Persecución. Non sei se lle faltan. Persecución Non sei se lle falta. Cámaras lentas. Este pelo, Gafas de sol, gafas de sol, chaqueta... destas que se levaban antes como as do nen de Castefa. É verdad que era a época venenita de Tom Cruise. A época bonita de Tom Cruise. E, atención, a banda sonora de Limp Bizkit. Pero estou mirando que quen dirixiu Misión Imposible 3? Sí. Con TJ Abrams. Sí, non sei, Hostia. non sabía. Jar Jar Abrams. As últimas son todas... Sí, as últimas son E a cuarta non foi Brad Pitt, foi Brad Bird. Mira, con este detalle non me quedara. As últimas pelis... Son do mesmo comparten director, co sí. director. Non sei Christopher se McQuarrie. hai algún tipo de proxecto personal ou que. Vou mirar a ver que máis A ver fixo. que cara ten Christopher McQuarrie. Perdón, que eu só quería comentar este tema de si queredes saltar a Sí, seguinte peli xa... O sea, ese No, que non estuvo Misión vendo, Imposible Jack Reacher. O sea, Oh, ese está señor especializado. É unha... Non, pensei que puña Top Gun. Eu ia dicir que ese señor que pasa director personal de Tom Cruise solamente firma para Tom Cruise. Guionista de La momia de 2017. Cancelado. Ah, coño, Jack Reacher, tío. Pero tamén foi o guionista de Al filo del mañana. Canceladísimo, que tamén é de Tom Cruise. No, pero al final mañana está... É buena, é a que viaxa no tempo, No, guapísima. Non che gusta Ese esa peli? é a do bucle temporal que Sí. Non che gusta esa peli? É buenísimo. Hostia, pues para min é a peli... E o cómic é mellor. Para min a Tamén é peli... peli random de Tom O Cruise. cómic de A Unity Skill é recomendadísimo. Para min é a peli que mellor representa o que é xogar un videoxogo. E escribiu Valkyria tamén, de Tom De Tom Cruise. Cruise. Está Vale, ben. este tío solamente traballa para Tom Cruise. está claro. Este tío durme con Tom Cruise, fijo. Este tío é Tom Cruise con unha máscara. Cando veñan os aliens que se van levar os da cienciología, este vai. Este Este vai vai. en business. Este en business. ten- Oh, Este está na nave secundaria Este dos conduce, Simpsons. este Una conduce, había unha sí. nave que iba ao planeta, outra que iba ao sol onde estaban Sí. os semifamosos. Bueno, Este vai nese. Fer, tú que biche, antes de que Tom Cruise nos poña máis de Bueno, mal. pois eu fixe malos deberes porque xa sei que do que había que falar era da peli que máis che gustou en 2025. Eu vou falar dunha puta mierda que vem en 2025, pero da que me apetece falar que é de Happy Gilmore 2. Ahora é personal. No, pero escoitade unha cousa, Happy Gilmore, non sei se coñecedes a peli de Happy Gilmore original, unha peli do ano 96, unha comedia, destas típicas comedias americanas, É a do golfista. é a do golfista, sí, pero non é a do golfista dos 80, quer dizer, hai unha peli dos 80 de golf que eu me confundía con esta. Unha peli porque as dúas son de Saturday Night Live. E a dos 80 creo que se traduciu en España, que chamase en inglés Caddyshack, se traduciu en España como El Club de los Chiflados ou algo así. Moi español. Moi boa traducción. Que é unha peli que vai de un campo de golf que é aterrorizado por unha toupa que o destroza. Hostia, pero é un planazo. Non, está divertida, el Club de los E non Chiflados. lle chamaron a toupa. Pero logo estaba Happy Gilmore, que é, digamos, a peli que converteu a Adam Sandler nunha estrela. Eu non me considero fan de Adam Sandler. Non foi Little Nicky. Foi Little Nicky, cuidado, Little Nicky. A mí fixo me moita gracia Little Nicky no seu día, non me atrevo a volver a vela, pero metíanlle unha piña destes a Hitler polo cu. Non era mini, a do Hitler non era mini. Vai, temos que facer non me volvería a atrever a velas. Sí, bueno, hoxe vamos falar doutra de esas, das que non me atrevo a volver ver, pero comento, esta peli nunca vira, é moi mítica en Estados Unidos. Eu non son moi fan de Adam Sandler, pero tampouco son mega hater. Eu creo que en xeral Adam Sandler non é un tipo de moito éxito nesta. A ver, eu desexo a morte, pero fora deso. Eu creo que aquí non cae ben, xa para empezar, e que segundo, a xente en xeral aquí non lle fan moita gracia. Paco, teño unha pregunta para ti. A mí Adam Sandler parece o tipo o doble de... non iba a decir de acción, pero non de acción. O doble de hoxe non me apetece filmar de Ben Stiller. Cando Ben Stiller non está disponible, chaman a Adam Sandler. Paco, Adam Sandler ou Jack Black? E a pregunta é, a cal matarías e a cal tens que escoller un para foder e outro para matar? Joder. Home, vai a Black. E non conseguiros a foder entre eles. Boa, sería... Pero estás obligado a mirar. Estás obligado a mirar. A ver, vin cousas peores, vin a pelis de Jack Black. Probablemente fose a mellor película. A verdade é que a de Gulliver de Jack Black é para arrancar os ollos. Pero bueno, Pero eu quero ver a da serpiente comendo Jack Black que sacan agora.
Pero bueno, de que vai? Joder, pois xa podes encaixar a mandíbula, carallo. Porque me cago en diola. Amigos, tranquilos. Hostia, sí que está gordo capón de Milán. Ademais, quero recordar unha cousa sobre Jack Black moi importante, que en España foi doblado por Dani Martín, o que lo fai 2 veces máis hostiable. Bueno, eu creo que se Jack Black tuviera a oportunidade hostiaría al mesmo a Dani Martín por ese doblaxe, pero... O que iba a decir, eu sí que me fai gracia en algunhas pelis, algunhas pelis deste tipo me fan gracia, como por exemplo Little Nicky, como por exemplo Mr. Deeds, hai algunhas pelis de Adam Sandler. A de que veñen os aliens son videoxogos, eso é Adam Sandler Esa ou é Adam o Sandler, outro? sí, Adam Sandler, que sale con Peter Dinklage. Esa peli sempre fago a coña que só me gusta a min. A mí mola. Ah, sí, a ti non me Eu non a cheguei a ver. Pixel, Pixel, está guai. Xa, Domina no cine. Peter Dinklage, que O él... sea, Viche a comentada, non? En vez de comentarios do director, comentarios de Paco. Sabedes en Armageddon cando lles din podes pedir o que queirades se reventades o asteroide sobre esa terra? Aquí é algo parecido e o que pide Peter Dinklage é follarse a Serena Williams, non? Que Non me acordaba de eso. me parece moi boa parella, Peter Dinklage. Eu só me acordaba do tío que estaba enamorado do personaxe este da trompetita. No, bueno, sí, pero a trompetita non, é da tipa rubia, non? Sí, pero a tipo rubia salía da trompetita, despois tiña bebés persona trompetita. Non me acordo. Bueno, perdón por spoiler de Bueno, spoiler de Pixel. Bueno, pero de que vai Happy Gilmore, entón decidín vela porque é unha peli moi famosa nos Estados Unidos e a ver se me fai gracia. E a peli non está mal, ali é unha especie de clásico do humor dos 90. Aquí a mí parece unha peli sen máis, mítica peli que botarían calquera día despois de xantar. Está ben entretida, vai dun tipo que é un gañán de Boston que o tipo é moi fan do hockey sobre xeo. E o tipo sempre, o seu soño era ser xogador de hockey sobre xeo. Pero era malísimo, non daba patinado ben, se metía a hostias, en riba era moi violento, a nada empezaba... Porque sabedes que ali se meten de hostias, non? Que pasa? Que o tipo tiña unha única virtude que era que pegaba uns zurriagazos o disco que mandaba nabo. Todo tipo nunca fai carreira no hockey. Entón o tipo, bueno, pois ten unha vida facendo chapucillas, vivindo ca mai ali nunha casa destartalada, non sei que. E chega un momento en que, bueno, van ser desahuciados porque non poden afrontar os pagos da casa. E xusto lle coincide con que o tipo está traballando nun club de golf e alguén o ve a forza que ten pegándolle a bola. Entón hai como esta especie de mentor, que creo que é un actor famoso, cosa que agora non me acorda, pero... Bueno, perdón, estou mirando aquí a Steven Stiller tamén na peli, verdade? Entón o tipo... Pero comparten a escena en algún momento? Sí, comparten. Entón o tipo... De que son a mesma persona, sí. Tratará de... Métese a competir no Open de golf para conseguir cartos para que non... para recuperar a casa da súa nai, non? E claro, a maioría das bromas é eso, de un gañán clase obreira... Tira un pedo cando lle dou co pau... E que as monta, non? No campo de golf, a forza... Pero o que pasa é que a forza de gañar, a forza de ser un tipo sinxelo, pois... A xente, o público que ao principio tan estirado, din, que escándalo... Estás má describindo como se Miro Pereira fora a xogar a golf. Non sei se tanto se Miro Pereira, pero bueno, desde logo un tipo medio cani aí que se cabrea aí, de Cadi, como se esquece de traer un Cadi o primeiro día, sai fora e colle un vagabundo que ve por aí, con un homeless de Cadi, aí, non? Entón, é un pouco ese rollo de choque entre o que tipo de barrio, a clase obreira e a clase alta, non? Bueno, é unha peli así, pero que me pasou? Que xusto esta peli do ano 96, ou 95 debe ser. Teño por aquí pon ano 96, eu pensaba que se estrenara Happy Gilmore 2 este ano porque era aniversario. Que me pasou? Que rematei de ver esta peli en Netflix e según remato ponme en recomendados queres ver Happy Gilmore 2? Eu, como que Happy Gilmore 2? Que se estrea dentro de 2 semanas. Eu, hostia! Eu non sabía nada disto, e xe, Aquí se pon un letrero, depois jodes, te esperas 2 semanas. Ponme aí estreno próximo, tal, e xe, pois vou ver Happy Gilmore 2. E Happy Gilmore 2 é unha puta mierda. É unha peli absolutamente infumable,
é un tipo que... A sorpresa de nadie. Happy Gilmore poñennos no futuro con que, bueno, ten un interese amoroso Xoga o golf no espacio. Xoga Bueno. o cibergolf. no futuro, no noso presente, non? O sea, quer dicir que transcorre en tempo real o tempo entre pelis, Sí. non? Entón, el casara co seu interese amoroso a primeira película, pero esta faleceu. Perdón, pero non transcorre en tempo real, porque se pasan 30 anos e ti esperas 15 días, entonces eso non é tempo É verdade, é verdade. Pasan Aí, contas. pero que eu son viaxeiro ao tempo. Eso explica a chaqueta. Claro, e viaxeiro tamén de Estamos na era dos vikingos. O combo- Eso explica o dinosaurio. o combo dominicano, aquí un pouco mangueira. Ti. Pois eso, ten fillos, claro, non puido continuar por o seu temperamento, non puido continuar a carreira no golf, morreu a muller, quedou cos fillos, tal, que está arruinado, e vanlle volver quitar a casa, e a verdade é que, mira, se vos digo a verdade, non me acordo moi ben, pero necesita cartos, porque está arruinado. Non me acordo moi ben, que dime dormindo e despois acabou o película. É excusa random de por que necesitan cartos nunha peli americana. Tira dos dados, casero exigente. Droga. Ou non podo pagar as facturas do médico, que tamén sería moi americano, non? Ou volvíme adicto ao fentanilo, que sería moi realista na actualidade. Entón esta peli é o puto mesmo que a anterior. Que chega o tipo a ser un gañán a un sitio, o que pasa que agora con este rollo Rocky de buah, donde vas, Happy Gilmore, se xa vas moi bello para isto. Pero bueno, que ten de curioso? Ten de curioso que aquí xoga un pouco co tema este mítico das segundas partes nas que o malo da primeira agora é bo. Porque aparece un malo aínda peor. Ainda peor. Entón que se teñen aquí o malo aínda peor é un empresario que opina que o golf é moi aburrido, pregúntome por que opina tal cousa. Vai poñer unhas canchas de pádel, que é moito menos aburrido. E decide crear un deporte parecido ao golf, pero en plan a Kings League de fútbol, non? Con modificadores, con rollos máis twitcheros, non? Entón trae a xogadores de golf que ten modificacións, entón poden tirar máis forte ou son máis elásticos ou cousas por estilo, non? E xa entramos nun terreno da ciencia ficción raruno, aí que... Outra máis para a lista de cousas que son mellor explicadas que vistas. Sí, porque visto xa os digo que non paga a pena. Sai o neno, por certo, del sexto sentido. Que xa non é Que xa non neno. é neno. Hai un pouco de toque Space Jam, por o que estás contando. Sí, é un toque moi Space Jam. Se aparece un coello animado, non Porque pasa nada. él tampouco. vese, Happy Gilmore, vese de repente que encarna agora, él encarna o golf tradicional, cando supónse que era... Entón, o tipo que era o seu rival na primeira película, agora é o seu aliado por... Ver, Happy Gilmore 2 ou Trago de Champín? Deixame ver un trago de champion. Happy Gilmore 2 ou ver fodendo a Como nos saltos. Entón, é o que quere, para concluir con isto, Happy Gilmore 1 vina porque é moi mítica en Estados Unidos, se quería ver que tal. Se vos mola ese tipo de humor Saturday Night Live, creo que se pode ver. Happy Gilmore 2, como o COVID, cuarentena, non pinchedes aí porque non paga a pena. Tampouco, É verdade. se vos chega un enlace de Pornhub de Adam Sandler fodendo con Con Jack Jack Black, non habrades que é un virus. A non ser que a alternativa sexa abrir Happy Gilmore 2. Entón, sí que... un detalle escabroso desta peli que se me esquecera comentar. Acordades vos o que vos comentei do Cadi, que era un homeless? Sí. Nesta segunda, en vez de facer un chiste así de guai, decidiron meter a Estrellita. E a quen meteron? A ver se adivinades a que famoso actual meteron a facer de Cadi. A John Cena. Español. John Cena. Non español, pero moi famoso aquí. Buf, Pero, o sea, non é un actor. Non é un actor. non é un actor. Así que tes outra oportunidade, que John Cena podemos contarlo como actor. Espero que non sexa Donald Trump. Fuga de Donald Trump, que aquí a corte... É que é unha pregunta jodidísima. É rollo un twitchero, pode ser? Non é un twitchero. Pois non me sale... Bad Bunny. Dios. Hostias. Bad Bueno, Bunny... pero Bad Bunny xa fixera un cameo. Eu xa o conto como actor. Saliu en Tren Bala, Sí, sí, facendo de asesino.
que morre aos dous... Morreu aos 2 minutos de empezar a película. Joder, tío, por que non pensaron en Bad Bunny agora que fixeron de Running Man? Así, non me contan nada. Para facer o de ópera este que mata cantando, tío. Bueno, hasta aquí Happy Gilmore 2. Eu traivos a miña recomendación de este ano. Tamén como Fer como Paco, é unha saga de 2 películas, neste caso, que é African Kung Fu Nazis 2. Ah, moi ben. African Kung Fu Nazis. African Kung Fu Nazis 2. Todo que nos gusta. O sea, a que saliu este ano é African Kung Fu Nazis 2 e a mellor é African Kung Fu Nazis 1. African Kung Fu Nazis 1... Pero eso é o título que lle poñería, non sei, o meu sobrinho a unha película. Non podo esperar a que pille isto a Simon faga Fastest Karate Asians ou algo así. Tamén salen E asiáticos. aparece o chino facha da taberna de Franco. Tamén salen asiáticos. Teño que mirar de que país, porque o director é asiático. O director de African Kung Fu Nazis e asiáticos é do ano 2019 a primeira. O director é Sebastian Stein e isto é serio. Hitler non morreu, entón foise a un país de África que creo que pois non me pongo aquí, pero foise a Ghana. Sí, foi a Ghana. Hitler non morreu, escapou nun submarino a Ghana e montou ali a súa secta de ganarios, que son Hitler falles un maleficio e a xente de Ghana fai un white face e aparecen ca cara pintada de branco. O cartel é espectacular, Ca cara pintada de branco para ser os ganarios. Entón, o protagonista ten que facer un entrenamento de Kung Fu para enfrentarse primeiro aos lugartenientes de Hitler e despois ao propio Hitler en peleas en plan... Porque o tío apúntase a un campeonato de Kung Fu rollo Mortal Kombat organizado por Hitler para chegar a él. Bueno, é un despropósito de película. A película está subvencionada por unha línea alcohólica que só existe en Ghana, entón hai cada pouco letreiros polas paredes, a xente bebe, é como si... Sabedes? Non, peor que Estrella Galicia. Sabedes esta bebida de vellos que se chama zoco? Hostia, claro, o Pacharán. O Pacharán zoco. Navarro, sí. Pois African Kung Fu Nazis foi subvencionado por o zoco dali, entón todo está con letreiros de zoco. E African Kung Fu Nazis 2 é a segunda parte, na que Hitler sobrevive a primeira parte e agora é un robot. Pero é un robot de un señor que, aparte de facer de Hitler, fai tiquín, tiquín, tiquín. Pero está feito como un robot de vídeos. Non, é o mesmo actor. Según dixeches, que me acabo de acordar de Cruz e Raya cando facendo de Terminator con Manolo Escobar. Pois é o mismo é o mismo estilo. Recoméndovos ambas películas, recomendo sobre todo a primeira. Creo que non o pasei tamén nunha película nos últimos anos, e dice moito de 2025 que a película que eu escolla como representativo deste ano sexa unha película de Ghana na que hai africanos Kung Fu nazis. Increíble. A mí recorda, pero todo isto é moi Kung Fury, non? Que xa sí, é o mesmo rollo. É a mesma esencia, pero con cine de Ghana. Moi bons efectos especiais. Tamén se refiren a él, porque a mí isto creo que o chiste máis grande fixo de Kung Fury é que Hitler sexa o Kung Führer. Non sei se collen ese chiste, a verdade, non me acordo, pero teñen chistes parecidos. De feito, hai unha escena na que están como nunha casa vendo unha película de tiburóns e unha peli mala de tiburóns destas de que hai un tipo con traxe de tiburóns. Que é... o meu próximo traxe, vai ser. Buscámola en internet, os colegas e tal, e a película esa é a da casa maldita que ten tiburóns dentro. Esa. Bueno, eu creo que podemos dar por iniciado o ano. Botadme un pouco máis, é incrível. Ao final eu estou aquí, ao final eu teño un vaso diante e de cargo, Aí está. Cuidado que sube, Bueno, aquí ainda teño suficiente. Claro, seguro, ven aí. Outro brindis, que estamos de festa, ven aí. Por Kung Fury. E de hecho vai sentar peor isto que a resaca. Polo cine. Polo cu. Perdón,
Un pouco off topic, pero isto non sei se o comentamos en grabación ou fora de grabación. Que cine de barrio, outro día vin cine de barrio, e siguen botando as mesmas pelis que botaban cando eu era neno. Isto comentámoslo indo a... Isto comentámoslo en Indo... Lugo Barrio, creo. Sí, pode ser en Lugo Bar Sí. ou no festival de podcast. Nos que nos deron un premio, deronnos un puto premio. Temos un premio, verdade? Deronnos un premio que non o temos colgado porque o olvidou Paco na súa casa. Me quedou na casa, pero podemos poñer en postpro. Sí. Así que en postpro poñemos aquí o premio. Pero eso xa se puxo, non? No, Sí. no extra de... No extra de viaxe. Pero bueno, hai que recordar Sí, é verdade. que a veces a xente se lle colan premios. Ojalá en febreiro, que son youtubeiras, se lle escole outro. Non digo nada, pero sabemos onde vivides. Sí, conocemos vos a todos. O que sí que igual non podemos ir a recoller. Temos líos ese fin de... A mellor estamos noutro sitio. Estamos noutro sitio, pero sí, sí. Bueno, dito isto... Espera, o de cine de barrio, Sí. o cine de barrio siguen botando as mesmas pelis que cando eu era neno. Quer dizer, non deberían ir avanzando co tempo, decir, Claro, ao mellor tiñan que estar botando as pelis dos anos 80, claro, un pouco de cine kinky. Claro, porque cando eu sexa vello, eu quero ter un cine de barrio no que boten as pelis que eu vía cando era neno. Bruce Willis. Claro, que sea coña. Eu, cando eu sexa vello, quero que en cine de barrio boten Flaver. Oh, Flavo. É cousa así. E que che veña co bote tamén de... Esta casa es unha ruína. Ese pello que tu VHS viñame co bote de Flávio. Cun Flavo. Que era un moco que se estupaba por Sí. día, estaba duro xa, pero... E me dix, non, pero son as españolas. Bueno, pois, pelis españolas os vixiantes Airbag. do camiño. Airbag. Airbag, eso é cousa así. Cousas así. Año Mariano. Efectivamente, ves? Eso é o que eu quero ver nun cine de barrio. Entón, Eso, oiga, cando eso non é xusto porque... Cando eso estén botando na tele como cine de barrio, xa sabemos que temos que ir morrendo tamén. Pero que non vai pasar porque están atascados en Joselito. Joder, que... É a xeración tapón. Pode ser. Eses vellos xa Pode ser todos que po esas carallo. películas non teñan dereitos de autor. Pode ser. Entón poden botar en bucle. Están esperando a que as que nós temos A que como te liberen. cine de barrio este liberado para Claro. pasar a seguinte década. Claro. É máis, postulámonos para ser os presentadores de cine de barrio. Cando sexamos máis vellos. Hai que... Ou postulámonos a, se algún día a Xunta cambia de goberno, ser presentadores de películas na galega. Tamén nos molaría. É que a TVG debería facer un programa que fora as nosas dobraxes máis míticas. E que simplemente cada semana botase unha peli tipo Sargento de Ferro. Unha dobraxe mítica da TVG. Había un programa na TVG que me sona que se chamaba Visita ao noso cinema, Hostia. ou algo así. Que guapo. E aí teño o recordo de que votaron, era como as 12 da noite ou algo así, votaron Cowboy de Medianoite en versión original subtitulado ao galego. A medianoite. Sí, Que detallado. sei no, porque eu era neno pequeno, e me debín de levantar a mexar ou qualquer historia, Eu, a Os meus pais única realmente- película de versión original, o sea, o único espacio de versión original de cine na tele que recordo é na televisión española na Dúas, que botaban as pelis francesas que non ve nadie subtituladas. Realmente botaban así en subtitular porque ninguén se queixaba, porque ninguén as vía. No, aí teño que dicir que me peguei unha lambetada de François Truffaut, que quedei da mesma película feita en diferentes espacios ata o carallo. Son todas iguales, as de François Truffaut. sí, de Godara podes dicir o mesmo, que son todas... Son todas iguales aburridas. Bueno, continuamos e vamos a falar de películas que están ambientadas en fin de ano. Efectivamente. Fin de ano. Nos custou, facer a lista. Sí, costou bastante, porque a veces é anecdótico que pase fin de ano pola película. Sí. Eu o que quero dicir sobre fin de ano é que quero botar aquí un flores aquí ao amigo Fer, porque Fer tiña unha tradición moi bonita que era publicar sempre, non, puñas un post do teu blog de películas para resaca de fin de ano. Sí, hai anos. Algún ano fixenche caso, Hai anos eu escribía nun blog que se chamaba Hostia un Lobby, facía sempre o post de pelis para ver de resaca. Eran pelis resaca friendly, acordo meu, non? Con sello de calidade. Sí, hombre, por suposto. Fixo durante bastantes anos, eso. Sí que... Pois, como presento eu, son un egocéntrico, vou empezar eu, unha peli sobre xente moi egocéntrica. Xente moi egocéntrica, non é unha peli que pase en Ano Novo, pero sí están filmando un especial de Ano Novo.
É unha peli... Bueno, vos xa sabedes cal é, non podo xogar a de... A ver se adivinades que película é, porque está na escaleta. É unha peli que... Vamos xogar isto, vou dando datos. Dirixiu na Jorge Coira, debeu de ser dos seus primeiros traballos. Ten actrices como María Vázquez paseando por aí. Está tamén Javier Veiga, Félix Gómez. E é unha peli grabada en Lugo. É unha peli que lle quero moito porque está grabada na mellor cidade da Galiza probablemente, en la que me levedes a contrario. Quen che vai levar a contrario? Moito non che vou levar, non... Lugo é a mellor cidade. Aquí somos moi lovers de Lugo. Como ex-habitantes de dita urbe, Fuco máis eu somos... Pois, esta peli vai sobre un tipo que se titula en veterinario despois de repetir moitos anos, e seus pais dicen, neniño, tes que traballar. Entón, el e o seu grupo de amigos van vivindo unha serie de aventuras. Probablemente sexa a única película do mundo onde se referencia a existencia do campus Lugo. Pode ser. Pode ser. Vin outro día unha na que falan do aeroporto de Ourense. O chiste que van a Ourense a coller un avión. E ponen en grande, aeroporto de Ourense. Pero que non se quede Jácome, No, e además o actor é o mismo que sale na hora da Carracha facendo de Morgan. Non me acordo do nome da película porque estaba botando pelo teu... O que facía de Morgan era Javier Veiga. Pois Javier Veiga. E esa peli que che digo é de que o amigo de Javier Veiga atopañe un tumor, non lle queren dicir, empezan a tratar ben, pero é un fillo de puta, bueno, un rollo así. Total, que iban a Ourense a deixar no aeroporto de Ourense. Un chiste que só nos fai gracia aos galegos, porque o resto dirán, pois en Ourense habrá un aeroporto. Punto. A en Ciudad Real non vai haber en Ourense. Bueno, total. Volvendo á película que é O ano da Carracha, El año de la garrapata en castellano, que está íntegramente grabada en Lugo, ten chistes moi localistas, como que un dos traballos que atopa o protagonista é vaciando yogures na planta de Larsa, de vaciador de yogures. Eu volvín a ver. É destas pelis que falábamos antes de pelis que teño medo a volver a ver porque probablemente sexa unha puta mierda ou demasiado patriarcales como as de American Pie. A ver, o ano da Carracha introduce por mí un dos mellores conceptos do mundo que é o do código binario. Cal é o do código binario? Con unha ou con ninguna. Ai, sí. Esa expresión colleu, o sea, asentouse. Sí, a min pois non me acordaba do código binario, mira que volvín ver. Pero para min ten o test de saber se eres maricón de verdad. Como era eso? Hai unha escena que rompen a cuarta parede. Nunca diría insuficiente, pero non nos cancelen. Se queres facémolo, pero eu estudiei. Rompen a cuarta parede e o protagonista empeza a andar por Lugo, además polo centro de Lugo, entre os viños, non? E a xente empeza a acercar e tal, e dice, joder, pero que... Además empezan a chamarlle maricón á cara, rollo, claro, porque esa relación que tens co teu amigo, tal, moi íntima, non sei que, tal, e dice, no, que eu xa fixen a proba de ver se son maricón ou non. E ven outro e dice, como que a proba de ser eres maricón ou non? Sí, hai un examen que podes facer para saberlo. Como é o examen de saber se eres maricón ou non? Pois mira, se te rayas se eres maricón ou non, tens que imaginarte chupando unha pirola, se che agrada, maricón. Se non che agrada, che dan ganas de vomitar como me posou a min, non eres maricón. Ese é o test de se eres maricón ou non. Que chiste tan... Sí. Visión Imposible é a peli dos 2000. O ano da Carracha. Os 2000. Pero despois é que... É tanto os 2000 que a chica non é Eva de los Serrano. Eso é, sí. Que non sei como se chama, lo siento. Eva de los Serrano. Pero tamén sorprendeume, porque eu pensaba que esta peli estaba originalmente grabada en galego. Cando vin ao reparto dixen, pero que está? Pablo está falando en galego, logo non? Obviamente non, obviamente... Claro, pero hai unha dobraxe no galego, non? Hai unha dobraxe en galego, pero non dobraxe. O que vin foi a dobraxe en galego. Eu vin a dobraxe en galego. Ten grandes escenas como o chiste este de motivacional de que están como nunha clase de vender coches e empezar a berrarlle que vais a fazer hoy, lo vai a vender todo. Non sei se esa era, de feito. Esa é a ex dun amigo meu, nesa escena. Sí. Por certo, sí. E a que ven isto en fin de ano? Pois, como vos lucenses apuntáronse a gravar o especial de fin de ano. Que creo que é de Telelugo. Creo que é de Telelugo. De Telelugo, grabado na sala BOE, que está cerrada,
Creo que hai un gimnasio agora, No, eso está... Sí, de... ruinoso. non Por onde aparcas, Fer? Sí. Onde aparcas tú cando ves a Lugo nesa calle? Está a sala boa. E é un coche, matrícula tal, Sí. e vai os lunes, os martes e os mércoles. Casi acertas os días. Pero, no, porque vai máis con os viernes. Pero... Calle Salmón. Bueno, veña, vimos a rúa directamente. Teño o coche ali, de tal a tal hora, vino a roubar... A radio está nova. Que calle de Salmón, eso non é moi de Mortadelo. Bueno, todo ese barrio é moi de Mortadelo, porque hai Rúa Río Sil, Rúa Río Eo, e no medio da Rúa Salmón. Pero sin río se botaron un peixe. É así tal cual, non estou de broma. Sí. Río Eo, Río Cabe... Bueno, antes de que acabemos dicindo onde vivo eu, vamos a continuar. Total. Non moi longe da lo. Non moi longe. Estamos no mismo... Te metes para dereita e vas subindo. Bueno, está a proba de Sabes Gay, está o especial de Ano Novo, grabado na Sala Boe, que a graban en agosto. Ostras, sí que... Grabado en agosto, con toda a parafernalia e tal. E hai outra escena que tamén me fai moita gracia, que van a unha boda. Entón, o Morgan dice, pillei cocaína, porque claro, somos galegos, a ver. E o protagonista dice, pero canta pillache? E dice Morgan, non sei, eu dixen ao tipo, ponme pon a boda. Unha boda. Iso é boísimo, tío. Ponme pon a boda. É unha peli que recomendo ver, solo por a lucensinía. E ten diálogos, eu recordo diálogos moi bons, por exemplo, na boda que non se poñen a falar de Eurovisión. De Eurovisión, esa escena brutal. Ou cando se poñen a falar do escritor de Spirit. Onde ven o título, porque o Sí. título tamén é curioso. Porque pero o título é moi spoiler. No, que va. Joder, o título é a filosofía da película, digamos. Claro, o título é o tipo remata a carreira, pero non lle sai dos huevos poñerse a traballar. Claro. El quere botar un ano sabático, entón empeza a buscar como formas nas que parece que traballa ou parece que está buscando traballo, pero en realidade non, para poder seguir vivendo do conto. Eu sempre entendín que o da Carracha viña de aí, non? Sí, Claro. creo que ven de aí. Ven de aí. O ano de vivir No, con Carracha, claro, con sí. Parásito. Eu sempre entendí coa solución, porque acaba o Era o ano... seu amigo, non? Que? Era o colega que lle dicía, en plan, ti fai como a mí, tal, non sei que, móntate un ano da Carracha. Sí. Porque o amigo non é así como moi... Porque o amigo sí que vivía dos pais. Deixa, a ver, o Morgan, o Javier colega, Veiga. deixanse un pouco entrever que é unha especie de fillo de narco ou algo así. Sí. Porque como fillo de papá, de libertinaje, cartos que lle sobran, non traballa, ten a colección de Speed na Pero o de casa. Spirit está moi curioso, non? De que o tipo é como fan dos cómics, que é unha cousa... Eu non sei se agora os cómics están máis ou menos extendidos desde... No, pero cando se grabou isto era algo... Sobre todo Spirit, porque tamén foron a Cando escoller... se grabou isto, vamos a dicir ben, non había Amazon, e non sei, en Lugo, en Santiago había dúas telas de cómics. E logo Habría Totem, habría... seguramente. Habría Totem. Totem debe ser. Que non nos paga nada e non temos... Mira, mételle un pitido. En Lugo non hai nada. Non hai Lugo, nada. Ou Está a muralla de cómics, que son moi majos. ou pagas ou non hai. Non, pero é verdade que Spirit en específico é como moi underground, non? Como moi de cultureta. De nicho, de Claro, la droga concreta, non é un Superman. eso é. E hai un chiste, bueno, hai un tema que a min era o que máis me removía a cabeza con esta coña a día de hoxe sería funable ou non, porque o tipo o Morgan sale con rapazas e cando se aburre non é que grave vídeos con elas fodendo, pon a gravar unha cámara de vídeo Non me acordo nada. unha cámara de vídeo como rompe con cada tipa e cando se aburre pois pon Patricia 1997 tal non eres tú, soy yo, mira, ahora voume peñer a chorar e comento yo con ela, xa verás tal, ahora ela díceme non sei que tal e ao final da película era como unha que se conocen de toda a vida e tal, sempre están con cachondeos e ela sabe que fai eso, entón ela puteou a él nese vídeo. Pero claro, non sei, o sea, sigo sin saber exactamente se ese chiste é funable ou non, porque é extraño, é incómodo. Eu creo que non é funable porque simplemente é cruel. Non É cruel. Non é algo discriminatorio per se, non? É como...
cruel. Quero dicir, se o tipo fora gay, facía un home tamén. Sí, é un chiste incómodo. Claro. A ver, para que vexas que o personaxe é un cabrón, básicamente. Tamén ten a escena das palomas bailando funk. A ver se non me acordo. Están como fumados tomando unhas cañas no centro de Lugo e ven que as palomas fan así e dicen, buah, tú nunca pensas que as palomas bailan funk? E dicen, como? Mira. Enfócanche unha paloma que move a cabeza así. É un pouco o arquetipo das pelis así dos 90, 2000 o Amigo Asquerosete, porque estou pensando en Sick Boy e en Trainspotting, por exemplo. Sí, un pouco así. Sempre é como un arquetipo, non? O prota ten que ter un amigo que dé puto asco para que o prota che caia ben. Esta... Sí, tamén pasa en Notting Hill, non? O compañeiro de piso do outro, non? O tipo este... Non vi Notting Hill. Non me chamo Notting Hill, pois... Pero bueno, eu recomendo verla, se non a viste despois de unhas risas. Eu ainda estuve aí un mes diante da casa, en Londres. Cunhas notas, non? Aí timbrando na porta. Pois o... Que xo que copiaron os Serrano despois. Pero íbamos... Non sei, tío. Los Serrano sí que non traballo. Copiaron moitas cousas, non manexo los Serrano. Pero... no, tío das notas estás pensando en Love Actually. En Love Actually, vale. Sí, Claro, xo que copiaron os Serrano. Vale. No, pero o que iba a decir é que esta peli tuvo un éxito discreto, pero eu creo que éxito, porque eu creo que moita xente da nosa xeración a viu e lle molou, e algunhas frases e cousas así logo sí que se utilizaban, logo sí que trascenderon, porque eu, por exemplo, o de código binario, e os meus colegas e máis eu utilizábamos moito o de vomitólogo, que non sei se vos acordades de... A verdade que non, pero fixo moita como dixeches. Porque o tipo está... O tipo, un dos traballos de merda estes que atopa, según saben da tal, o tipo dice, no, bueno, analizo mostras de animais, non sei que, e logo resulta que o tipo analiza como mostras de vómito de animais, pues ten un traballo así de laboratorio, de prácticas no laboratorio, super desagradable, que como un dos traballos que o animan a deixar de traballar. Onde todo o tipo en plan de, tío, non... lle digo, Morgana, de que traballas? Non, unhas cousas de laboratorio e tal, non sei que. E outro que é compañeiro da carrera, e lle di, ti entendiches o que falo, non? E di, sí, analizas vómitos de animais. E tipo, sí, tío, non le digas a Morgan, porque imagínate, non? E se ven, non, tipo, imaginándose, están como de botellón, aí non de un tío pota, vete a analizarlo, vomitólogo! Entón, podemos imaginar en que contexto meus colegas e máis eu. Por certo, é unha peli tamén moi da súa época, pre-2008, o sea, a idea de, non traballo porque non quero, sabes? Quero estar un ano... Estou esquivando traballos de mierda. Claro, estou me ofrecendo traballo a por alá por onde vou. Non sei, eso despois... Que un traballo... No noso sector, é un traballo nun laboratorio que é traballo especializado. Por moito vómito que sea, Sí. tens que haber estudiado. Bueno, eu recomendo por unhas risas e pasaríamos á seguinte. Paco, tú que nos traes? Bueno, eu vou traer unha película que ademais está de triste actualidade pola morte do seu director, Rob Reiner. Ese é o que acuchillaron? Sí, vou falar de Cando Harry atopou a Sally, unha comedia romántica dos anos 80, bastante mítica no seu momento, e que eu, como vos expliquei antes, pero estamos aquí. tendo a confundir con un peixe chamado Wanda por algún motivo extraño. Que merda de nomes son estes, por certo? Cando Harry atopou a Sally, un peixe chamado Wanda... Tomates verdes fritos... É a súa época. Que, por certo, teño que dicir unha cousa, o señor Reiner, tivo unha morte bastante chunga, e de feito o tipo era... Eso foi asesinado polo seu fillo, parece. Polo fillo, só por xa. Bueno, iso era unha das investigacións que dicían, pero creo que tiveron e tal. E o tipo era un ferviente demócrata e era... odiaba a Donald Trump e posicionouse contra ele públicamente. Claro, se houberon unha pistola na casa, houberon acabado antes. Donald Trump, que é unha persoa moi empática, moi humana, que se ve, dixo algo así como que este morreu por un episodio de antitrumpismo, rollo, caíalle pataleo, reventolle o saco da bile e morreu. Joder. E eu teño que dicir que morrer asesinado polo teu propio fillo, supoño que estamos todos de acordo, e que eu pensei que eso é moito máis propio de Donald Trump e ese fillo que ten, que de calquera outra persona. É unha morte moi romana. Home, por suposto. Vos acordamos o... Tú, Brutus. Como chama o fillo de Trump? O que saúda así. Non sei.
A verdade que non teño idea. Pero si, Tan pequeno. marrón sonme. Pois ese chaval ten, é o que te día de traballou na campaña voto juvenil e tal. Como todas as mulleres. Ese chaval faltalle 5 minutos de poción, no fondo. A mí recordo un pouco a peli esta de Macaulay Culkin na que é un neno rico, sabes? Ai, sí. A Richie Rich. Richie Rich. Niño rico. Vale. Rico Ricardo. E solo un casa 2 onde aparece Donald Trump. É verdade. Bueno. É que a mí me jode Donald Trump, tío. A mí molaba Donald Trump cando era Un friki. un personaxe da cultura popular neoyorquina, tío. A mí, pues, bueno, pues molaba cando era así, pero agora... Durísimas, Ojalá aquí fueran as cousas así. Abascal como un personaje. Claro, que durísimas declaracións. Bueno, este home, Rob Reiner foi director, ademais de auténticos clásicos, aparte de como cando Harry atopou a Sally, da Princesa Prometida, por exemplo, de This is Spinal Tap, de Misery, de Algúns homes vos, o sea, é mítico director de que igual non queda rollo Spielberg, que penses en Spielberg, sabes, Indiana Jones, Lista de Schindler, Parque Xurásico, pero é mítico director que fixo un lote de películas que che sonan e o mellor non sabías que non ten. Peñas boas que tens que buscar en Google de quen son. Sí, sí. E, pues, varias están unidas por este señor. Sería un capitulazo tamén. Pensei algunha vez, non porque, bueno, dalle fogo, que si non... Esta película, cando Harry atopou a Sally, é unha comedia romántica do ano 80 e pico, que eu comentaba o outro día que está ben, a mí a película gustou, me ten os protagonistas son Billy Crystal e Ben Ryan, aparece tamén un papel secundario relativamente importante Carrie Fisher, a nosa querida e añorada princesa Leia. E para descanso. É unha película na que simplemente... Deus a teño na gloria. Deus a teño na forza. Desate na forza. Sabedes as míticas historias de dúas persoas que se van atopando ao longo dos anos, tal, pois iso é cando Harry atopou a Sally. Bueno, non son parellos ao principio, son unha xente, un home e unha muller que se coñecen na universidade. Non lo di pola peli, dilo polo champiño. Xa se cuida. E volven a toparse cada varios anos, tal, sempre, ao principio non simplemente se atopan, comparten unha viaxe en coche que volven a cara, pero despois acaban sendo amigos. Pero vas contar máis champiño despois, é que isto é como o capítulo 2 de Futurama, sabes? Tipo, que noxo, non me vais. Perdón, Fuco. Bueno, nada, simplemente eles van se atopando e a película parte desa premisa que a mí me parece moi da súa época e xa hoxe un pouco gastada, mítico rollo da guerra de sexos, tal como víamos Boomer fai 30 e pico anos, e ademais ese rollo de pode un home e unha muller ser amigos e que pase nada entre eles, tal, que son como cousas moi dos anos 90, 80. A nosa xeración xa non se pregunta. Debates absurdos. Obviamente podemos ser puntos. Obviamente, non. É como poder, pero para que? Para que me estás preguntando isto? Nesta película... Despois de foder. Por que quieres saber isto? Jaja, saludos. Os protagonistas, bueno, pues van desarrollando unha amistad que parece que por un momento que pode chegar a pasar alguna cousa ou non vos quero spoiler tampouco moito máis. Ela é mítica, cando se conocen no coche con as partes máis divertidas da película, porque cando realmente as personalidades, que son moi distintas, chocan e tal, e hai ese rollo de confrontación, el é un... Despois traballa como analista político, creo que cando estudiante estuda Dereito e ela quere estudar xornalismo. Están indo xuntos a Nova York para ir á universidade e tal. Entón, cando se van en coche, el ao principio está pintado como un personaxe moi desagradable, un tipo moi chulito, moi tal, despois ao longo da película vai se ponendo puntos. Pero chulito, para que a xente entenda, non chulito en plan guaperas, paso ti, chulito en plan arrogancia intelectual, non? Mais ben, Bueno, a arrogancia intelectual pero foi unha cousa moi absurda no minuto 1 da película, que se senta no coche, puncha a comer uvas, e cuspe, te peta contra a cristal, e pero vou baixar a ventanilla, tal. En plan, pero que clase de guarrada, o sea, vos dices a alguén que vaya nun coche cuspindo pola ventanilla a crolla do que vai comendo. Bueno, a ver, era como se intenta, tío. Eu recordo que a xente tiraba as cabezas de gamba o chan do bar, non? Pois... Na puta vida vin eso. Bueno... Con máis pipas. Claro, sí, de... Chuvia de cheirar ben. Era cos 80, había anuncios de tabaco protagonizado por bebés. Agora sin coñas, o da que as cabezas de gambas é moi madrileño, aquí non oín, pero eu aquí recordo varios as pipas hasta aquí, tío. De que se tiraba o chan todo e se botaba serrín polo chan para que xente non resbalara.
e chupar aquel o viño que caía e todo. Estás me dando un feel like berberecho 2007. Mira, aí o tes. O derecho era a resistencia. Xa era o último. Eu acórdome que ao berberecho, perdón por a interrupción, pero teño que contar esto. Nenos de 12 anos bebendo Cuba Libre. No berberecho tiña un radio cassette que iban poñendo cintas, non sei se vos acordades desto. Tiña cintas a señora e iban poñendo cintas. En algún momento dado jodeuse yo o reproductor de cintas, porque claro, eso E estaba... estaba bello cantando. No, a partir dese momento o berberecho pasou a ser o sitio que era igual, pero en lugar de estar escutando as cintas de sempre, estaba poñendo a radio. Estaba cos 40 principales. O calle deu un toque ainda máis underground. De verdad que non estaba con intereconomía. Pois xa que era aí carrusel deportivo. Bueno, pues antes de esto estábamos falando de unha película que se chama Cando Harry atopou a Sally. Diredes, por que fin de ano? Bueno, porque parte da coña da película é ese paso do tempo a través dos personaxes, como eles van madurando, cambiando, como as súas perspectivas vitais, e a imaxe que teñen do outro tamén vai cambiando. E hai como dous momentos da película que son ambos en fin de ano. Por unha parte o final, e por outra parte o ano anterior, onde medio xa se fai unha promesa que ten bastante que ver co final e tal, e digamos que o último tramo da película é ese último ano que vai, supoño que sería do 87 ou 88, ou do 88 ou 89, porque non conta moi ben en que anos non te... Aquí fixemos un pequeno corte que temos aquí un problema co audio, pero bueno, estábamos a falar de Cando Harry atopou a Sally. Cando Harry atopou a Sally. Bueno, pois deixámoslo xa aí atopada. Deixámoslo no da que estábamos falando das uvas, o de que cuspía e... Sí, porque iso, o personaxe de Harry está feito como pouco ao principio che pareza que bastante gilipollas, que o que che ten que parecer porque o que lle parece a ela. Ao principio, como se coñecen, a ela caelle mal, despois medio van sendo colegas e, bueno, digamos que a relación vai avanzando. É unha peli, eso, moi filla do seu tempo, tanto, digamos, conceptualmente envelleceu, estéticamente envelleceu moitísimo, porque é como, hola, son os 80, todo eu levo, pero, o sea, mítico peinado rubio ochentera, el leva os míticos pantalóns apretados, cos míticos jerseys soltos e así, de yuppie ochentero. Como farán de nós dentro de 30 anos. Sí, a verdade que sí. Bueno, leva cada cousa de novo, que cuidado. Bueno, mira como vou agora. Aqueles pantalóns que iban a rastro e que van rotos porque se Galicia. Todos mollados. As gambas con calcetins. Cos calcetins para facer aí... Sí, gordo. Bueno, eu non sei que opinaremos desta película. A min gustou. A min esta peli dame moito rollo nostálxico. A min a dinámica de parella que teñen e o mundo onde se moven recordame moito o mundo da miña primeira infancia, digamos. O chimpín. O chimpín. Cando están ali no centro comercial e atopan o rollo de o karaoke caseiro. Sí. Pero a ser unhas míticas cousas que seguramente nos fliparían no Corte Inglés cando tiñamos 10 anos, nunca nos compraron, pero aí estaban. E hoxe en día se ven super desfasadas. Como o piano de suelo de Vic. Sí, o piano de suelo, que tuve a oportunidade de estar en un, por certo. Eu tamén. Sí, bueno, non había un... Non, estaba confundindo con outra cousa. Sí. Bueno, pero eso, que esas dinámicas de parellas, esos roles de xénero, eu creo que a unha persoa nova que se queira enfrentar a esta peli vai costar, vai non ver moi antigo, porque incluso se ve visualmente antiga. Porque eu pensaba que era dos 70 antes de verla, pero non, xa é do 82. Casi do 90, do 89. Ah, sí, 89, joder, pois mira, eu pensaba que... O ano no que nací. Era máis antiga. Más datos sobre mis cuentas bancarias e que... Onde vive o amigo aquel de Foucault, né? Podes dicir as 4 cifras do teu código do banco? É como un amigo. Eu creo que unha persona nova que se achega a esta peli vai na ver moi bella e vai costar entrar. Para unha persoa eso de 35 anos en diante, eu creo que lles vai a soar a nostalgia, que vai ver reflexado os adultos de cando ele era... De cando era neno. Exactamente, eso foi o que me pasou a min. Despois a peli sí que me resultou interesante, sí que me gustou no sentido de que ves que tipo de conversas e que tipo de cousas lles producen inquedanza en distintos momentos da súa vida. E moitas veces eu puidome ver reflexado en algúns dos conflitos que tiña. Eso sí que é interesante, porque eles empezan a película sendo novos, con 20 e pico anos, ou con menos, na universidade e tal, e acaban ao principio da trintena. Ela, digamos, da película que ten 32 ou 33 anos. Entón sí que é como a película da súa mocidade adulta, digamos. E sí que, en ese sentido, sí que é certo que hai un pouco ese espello.
A mí gusta moito este tipo de historias nas que os personaxes van cambiando ao longo do tempo. Como teñen este rollo de... Ti crees, sempre a dúbida de se a amizade foi amizade honesta ou se sempre houve algún tipo de subtexto sexual? Eu creo que ao principio non, pero que sí que despois acaba sendo unha amizade bastante honesta. Quer dizer, hai un momento da película no que creo xenuinamente que eles son amigos e que non... que poden ter rollo cando teñen outras parellas e tal, teñen así o toque de celos e así, pero hai un momento no que eles realmente, ao mellor por parte del, sí que se podemos poñer a preguntarnos máis se todo o tempo foi honesto, creo que era así. E eu creo que ele, de certo modo, hai un momento da película que sí, por eso despois é tan sorprendente sin cara de espollar moito hacia onde evoluciona. O tipo teñe interese sexual por ela ou non, o que sí que é certo é que sí que exerce como amigo. Quero dicir que cando ela ten problemas, ten unha ruptura, ten un momento que ten unha ruptura cando está saindo con un home maior, teñen unha ruptura por mor de diferentes opinións de cara a ter familia ou non, non? E ten unha ruptura e ele está aí para axudala e tal. Non sei, a min é unha... sí que me gustou vela. Ao mellor máis por interese que por disfrute puro. Non, é unha película que recomendo ver, quer dizer, está ben para ver. O que digo é que envelleceu e hoxe é máis un documento, unha curiosidade da súa época. 100% de acordo. E sí que ten unha parte que foi moi gamberra e moi comentado no seu día, que a día de hoxe dá un pouco de vergoña allea. As clásicas escenas do orgasmo. Que é a clásica escena do orgasmo, non? Este é a película. Hai un momento que están falando tal e ele asegura que non son colegas tal, que ele é un semental na cama e que as fai gozar como nada. E ele dille en plan, a ver, alguna vez finxiríanche un orgasmo? E ele dille, non, daríame conta se un orgasmo finxido. Entón ela, sin dicirle máis nada, empeza a finxir un orgasmo no medio da cafetería. E todo isto remacha co chiste dunha vella que di en plan, que como que está tomando ella? Lo mismo que ella. Sí. Bueno, creo que podemos pasar a outra película. Pero bueno, é moi gracioso a cara que pon el, de todas formas, cando se dá conta de que realmente as mulleres poden fingir orgasmos e el hai un momento no que, sabes, cando para o parto Ese lle rompe o corazón. Se rompe o corazón, hai un momento no que o personaxe de Billy Crystal se lle está rompendo o corazón tamén esa escena. Non comentamos por que de fin de ano esta peli. Sí, comentei que vale. o clímax é en fin de ano e que previamente a iso, o ano anterior, hai como outro, digamos, preclímax que falamos moito de orgasmos hoxe nun fin de ano. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Bueno, pues Fer, que película nos traes tú? Bueno, pois deixademe revisar aquí a escaleta, porque non me acorda. El apartamento, Fer, trouxéchenos el apartamento. Pois trouxen el apartamento, que mira, quero aquí facer unha referencia a un dos nosos ouvintes, ou se cada espectador, porque quería falar aquí, quería dedicarlle este comentario a Linkin Ghost, non? De feliz ano, Linkin, eso puto amo, moitas gracias por... Gracias por estar aí. Por estar aí, por deixarnos... Cando estrena, é un tipo que está aí... que nos quede tanto que cada vez que estrenamos un episodio aparece. Sí. Un dos grandes seguidores desta calde. Que non tiñamos, o dos estrenos tiñámoslo como abandonado, sí. hasta que vimos que aparecía sempre. Solo porque aparece sempre, se merece conectarnos 5 minutos para decirle, hola, que tal? Pois algún día comentou de... Joder, un día poderíades falar do apartamento. Dixonos, é unha peli moi bella, pero penso que paga a pena. Estou de acordo con que paga a pena e pareceu un bom momento pois para falar dela e para cumplirlle un pouco o desexo tamén. O precio que están os pisos, podía ser tamén outro tema. Unha peli de terror, podía ser, non? Apartamento vai dun home que monta un Airbnb. No. Pero case. Esta é unha peli de Billy Crystal. Billy Wilder, non Billy Crystal. Lieime cos Billys. Dos anos 60, unha peli en blanco e negro, protagonizada por Jack Lemmon,
que trata dun home que é un contable nunha gran empresa de Nova York, que ten un apartamento ali mesmo en Nova York, de solteiro, e ele utiliza ese apartamento para cederllo aos seus xefes como picadeiro. Ese apartamento sirvelle aos seus xefes para facer... Despois dunha comedia do destape español. Sí, porque ademais non é picadeiro en plan oiche, non teño sitio, deixame o teu apartamento, non. Son homes poderosos que queren enganar as súas mulleres. Entón, por eso necesitan un apartamento... Bueno, iso presupuxo que se nos xeches picadeiro vos os xefes, eu xa presupuxen que iba por aí o tema. Que non era xente que non tiña onde foder. O xa que está facendo a matanza en Nova York e non ten onde facer os chorizos. Entón, o tipo espera con estes favores extracurriculares, digamos, facerse un oco en postos de dirección da empresa e medrar así profesionalmente. O sea, algo dunha nobreza dudosa. Pero, o sea, a min chócame, tal e como me estás describindo, como se non puderan pagar un puto aparto hotel desos que son completamente seguros. Eu tamén fixen esta pregunta. Eu creo que é unha cuestión de... Fillo do seu tempo. Sí, eu creo que é unha cuestión de que son homes poderosos en Nova York, pensarían que todo se sabe, se van a un hotel... Eu teño esa teoría. Despois, o tema que ti dis destes hoteles, eu tamén creo que é unha cuestión de clase, non? Porque non iban, digamos, por decirlo mal pronto, non iban ás putas. Eles, pois, ligaban con mulleres nos seus contextos de señor rico de Nova York, non quería levadas a un sitio discreto. As súas sugar girls. Claro, eso é. Bueno, unha normalización destas dinámicas de poder bastante curiosas a día de hoxe, xa que falamos de roles de xénero que cambian co tempo, porque aquí parece como moi extendido o tema de que o xefe pois, se deite ca secretaria e ali todos están ganando as súas mulleres de forma alevosa, non? É bastante... Non sei se isto é algo que realmente pretende facer unha fotografía daquela época e daquele ambiente ou se simplemente é unha exageración para a comedia, porque ao final esta peli non deixa de ser unha comedia, non? Isto vese un pouco complicado esta dinámica que ten, non? De cederlles o apartamento cando coñece a unha ascensorista dese posto de traballo que da que enamora e coa que terá que competir con algún dos seus xefes neste... Xa que presente a profesión de ascensorista, dice moito de que sí que é filla do seu tempo. Sí, ademais quería comentar unha cousa sobre isto, que é que eu descubrí nesta peli para que vale un ascensorista. Porque... Non é darlle os botóns. Non, é darlle os botóns, pero é tamén ser un pouco o árbitro do ascensor. Quero dicir, porque, claro, póñenche estes edificios de oficinas enormes en Nova York, que todo Dios entra á mesma hora, entón ves as tipas como que hai as ascensoristas e unha xefa de ascensoristas. Entón é como que están as tipas con contadores vendo cando a xente entra de cada vez e pechan cando xa non pode máis e pasa a xefa e di estades todas, pois para arriba. Non é como unha especie de semáforo dos ascensores nestes grandes rañaceos neoyorquinos onde tanto xente entraba a vez para subir, non? E supoño que tamén para ordenalos e que non haxa este problema que hai no Corte Inglés, non? De que subas ou baixas, non? E aproveito desde aquí, desde esta plataforma, para queixarme de que non sexades parvos. Se baixades, dadelle o botón de baixar. E se subides, dadelle o botón de subir. Non lle deades os dous pensando que é o turbo. Pensando que se das os dous chega o doble de rápido. Vou fazer o que me dé a real gana. Eu non sei por que a xente fai iso. Tocan moito os huevos. Eu quero que aparezca un ascensor independentemente onde queira ir. Sube que baixa, me dá igual. Eu quero meterme na caixa. Se non, estaría subindo ou baixando por unhas escaleras que van solas. E bueno, esta peli é unha comedia na que ten moito espazo para o sentimentalismo. Pode ser un pouco melancólica, incluso... Ríchete con ela? Non me reín con ela como se ríon coas comedias, normalmente. O sea, non é unha peli que sexa para rir.
A día de hoxe, supoño que no seu día sí. A día de hoxe para mí é unha peli máis romántica, sentimental, se cadra que comedia, pero nese sentido a min funciona moi ben. Paréceme unha destas típicas películas antigas que dá un pouco de reparo a chegarse por ser en blanco e negro, por ter unha imaxe antiga, pero que logo son un cañonazo, que logo se che pasan rapidísimo, que teñen un ritmo de diálogos e tal moi bo. Compararía con estes clásicos do cine bello co mellor custa entrar, pero que logo son a hostia, como Casablanca ou La fiera de mi niña, ou pelis así antigas. Moi recomendable. Cateto a babor, por exemplo. Cateto a babor, Sor Citroën, non? Costa entrar, pero despois... Sí, la tonta del bote. É moi recomendable. La llamaban la madrina. Ainda que non vexades cine blanco e negro normalmente, vos dé un pouco de reparo e pensades que vai ser un coñazo, non é para nada, e para mí moi recomendable. Dicen que os Cans sempre ven o cine en blanco e negro. Sí, incluso, non sei, La patrulla canina, non? Que estrenan La patrulla canina Vamos a ver 2 en Dinolandia. Non che tocar, ir a ver. Espero que o meu sobrinho xa pedase da fondo como para que non lle interese, pero espero que non. Bueno, por que de fin de ano esta peli? Esa é a pregunta que lle agora. Esa é. Pois esta peli, o gran parte do conflito é como encaixar todas as peticións do apartamento durante a época do Nadal. Os conflictos irán escalando e o clímax da película se resolverá En fin de ano, todos queren poder e só hai unha cama. Sí, un pouco ese rollo na celebración da noite de fin de ano. Por eso trouxemos. Pero unha vez máis, e volvendo ao que dicíamos ao principio do programa, hai moi pouca peli de fin de ano, porque esta pódese considerar tanto unha peli de Nadal como unha peli de fin de ano, pero así como pelis de Nadal non acabaríamos máis se quixéramos revisarlas todas. Hai moitos podcasts que fan eso. De isto costa un pouco facer unha lista a xeito, non? É curioso, é curioso. Bueno, tronca que a seguinte película que tamén é un... Está ambientada en fin de ano, pero como que pasaba coa película do ano da carracha. Están grabando especial de fin de ano en agosto e levan 2 meses grabando ese especial de fin de ano. Vou a ler vou volver a xogar a de antes e vou a decir quen sale nesta película e despois dicimos que película é. Porque sale Rafael, Mario Casas, Pepón Nieto, Carlos Areces, Blanca Suárez, Carmen Machi, Santiago Segura, Hugo Silva, Terele Pávez, Enrique Villán e Ignatius Farray. E máis xente. La matanza de Texas. E ademais é dirigida por Alex de la Iglesia. Ole, estamos ante Mi Gran Noche. E hai chupadas de pezón? Por Ignatius non. Por Ignatius non, pero é unha peli. Eu rime moito cando vin. Eu pasei no ben. Eu teño que confesar que pensei que iba a ser un biopic de Rafael. Hostia. Sí, eu pensei que era unha peli sobre Rafael, que además era Rafael. Pero non, é unha peli comedia negra extraña con unha España en crisis, é un pouco Torrente 5 nese sentido. Sí. E o rollo é que están grabando ese especial, a comida toda de plástico, é todo moi tétrico e hai son historias de moitos personaxes á vez que están pasando todo ao mesmo tempo e confluen nun final apoteósico, non? E xa ten 11 anos a peli. Pode ser. Sí. Entón, claro, non quero contarvos todas as historias dos personaxes. Sale Rafael facendo un pouco de si mesmo, pero en plan super fillo de puta. Sale... Que iso non é facer un pouco de si mesmo. Sí, non, pero é como levando a parodia hasta o final, sendo un tío rácano, un vello a gloria, fodedora de mulleres, que está sendo con medo a ser superado por Hugo Silva. Creo que era Hugo Silva, non? Non, Hugo Silva tamén sabe, pero Hugo Silva é presentador. É o presentador. Joder, o da Coruña, tipo Mario Casas. É Mario Casas, sí, en que sempre os confundo. Por certo, claro, porque somos dous guaperas do cine español da época. Sí, somos guaperas da época. Que lle encantaba meter xuntos nas pelis, porque tamén saen xuntos nas Bruxas de Fugarramurdi. Sí. Rafael, ademais, o personaxe de Rafael, esta peli ten un pouco de realismo máxico, non? Que o personaxe de Rafael é un tipo tan superartista como por enriba do ben e do mal que ata hai momentos nos que se parecería que é omnisciente incluso, non? Porque está como un dios da película. Sí, porque o tipo é como calculador e dá a impresión de que se está enterando de todo o que pasa
algo están pasando e están escondendo algo, e él sabe o que está ocorrendo, e anteponse a todos, non? É unha... dá un pouco a cojone. Sí. A mí o que máis me gusta desta Entón, a película... iglesia non pode ser que sexa o demo. Podría. Pois dá un pouco esa impresión. Podría representar o demo. Aí, a min, desta película, o que máis me gusta é a historia do tipo que se enamora dunha tipa, o sea, ven de figurante, se enamora da figurante do lado, que el ven cubrir ao figurante que se fora da lo porque estaba en coma porque lle caera un foco na cabeza ou unha cousa. Sí. Entón, a historia é que, segundo o resto de figurantes, dice, no, aléjate de ella, porque ela é gafe e toda a xente que está cerca lle van pasando unha serie de situacións rocambolescas e levamos aquí 3 meses grabando especial de fin de ano por culpa dela, hai errores técnicos e tal, e ves como, en certo sentido, sí que se está cumplindo esa gafería desta persona. Pero, é verdade, eso é certo, pero é que, claro, diso de que levan meses grabando, pero é unha cosa moi curiosa, porque che dá a entender que levan meses ali metidos. Sí, que non sale. É o que che dan a entender. Dan a entender que están O encerrados. sea, isto é un exercicio un pouco mental, isto eu non sei se a propósito ou se é un erro da peli, porque na peli teñen o rollo de hasta que acabemos de gravar Non non salimos. salimos e se espera que se acabe de gravar no mesmo día, pero logo ali dentro a xente di como que levan meses ali, non? Eu non sei se isto é un erro do guión ou se... É unha coña extraña. Ou se é algo para darche ese rollo Pero ahora imagen que dices- exterminador. pero no, además ahora como dices, o Eu tema- non vi a película, pero o que está dicindo claramente é o inferno e Rafael e o demo. Pero que vou dicir, tal e como me estás dicindo, parece un purgatorio con Rafael facendo de demo. Sí, o que pasa é que Rafael tampouco está cómodo aí. Por eso eu non diría que é o demo. Bueno, tampouco creo que o demo este cómodo no inferno. Eu pensei que sí, pensei que era como a casa dele, non? Sí, pero anxo retiraron, non parou, dixeron, Che, un mal pai dixo, que te me arrebatas, para baixo, non estou enterado tanto da Dolore Cristiano. Dolore, non? A mí no catecismo moita Eucaristía e moi pouco anxos contra demos, non? Chavales, próximo programa, cine cristiano. É que Bueno, xa- De xa- aí podemos sacar moito, Para a Semana Santa, joder. Pois xa fixemos. Non, fixemos o da morte. O do Papa tamén. No, pero un que sexa, eu xa refírome aos míticos grandes relatos de John Boyd, de Noé, movidas así. Ai, sí. Joder, sí. Bueno, total. Mi gran noche. Tampouco é un musical, porque eu pensei que iba a ser un musical, e tampouco é un musical. Non é un musical, e de feito as partes que hai musicais, o sea, son bastante tróspidas. Eso foi o peor que me... Sí, é bastante infumable esa parte. Pero por o resto... O que pasa é que, para mí o problema desta peli, que é un problema moi dales da Iglesia, é moitísimas decisións... Dispersión. Sí, exactamente. Hai idea de partida moi boa. Moi boa, porque, joder, grabación infernal de fin de ano, joder, o que é un ideón. Pero logo se toman unhas decisións que non se entenden, cousas, chistes que non se entenden que queren facer. Demasiada xente, creo eu tamén, demasiados personaxes. Sí, demasiados personaxes moitas veces moi inconexos entre eles, Moi moitas dispersos. tramas que non chegan a ninguna parte, porque, por exemplo, dá a impresión cando empeza a peli que o conflicto central vai ser esta rivalidade entre o personaxe de Rafael, o cantante clásico, e a nova sensación que O recén salido da Operación Triunfo. eso. Pero eso non acaba, teñen como a escena esta do ollo, e logo tampouco teñen máis conflicto entre eles dous. É como que eso queda aí esquecida, esa liña de conflicto, de argumental, un pouco raro. Despois teñen esta canción que sae Mario Casas a cantar cando era o seu momento de actuar no fin de ano, sae Mario Casas a cantar a súa canción, e a súa canción mola porque todo o mundo se refira non sei que, o da canción del bombero que... Sí, que é torero, pero cambiando a letra. Cambiando a letra a unha letra que non rima, que non fai gracia, e non entendo por que o fan, o sea, É torero de Chayanne. Sí, é torero de Chayanne, Chayanne, que tuveron que pagar dereitos por torero de Chayanne, fijo, porque é tal cual. Porque é tal cual, pero cambiando o personaxe. Pero en vez de ser, hai que ser torero, hai que ser bombero, e vengo a apago tu fuego. Vengo a apago tu fuego. Porque tampouco hai ningún chiste logo na letra que o justifique, nin nada. Pero que non hai nada que justifique eso.
Porque tampouco era época... Porque se me dis que parodia Torero na época de Torero... Que tamén, de verdade, que non é época... No, pero eu creo que iso vai perfectamente, porque sin ter visto a peli, pero o que estás contando, que precisamente quere rirse un pouco dese rollo así un pouco hortera, incluso collendo unha canción que xa está desfasada, igual para tamén falar de como ese tipo de espectáculos tamén están un pouco desfasados. Non creo, porque supónse que o desfasado é Rafael, que ele é o moderno. Non sería un pouco raro facer iso, non? Porque eu creo que simplemente en el país los ciegos tuertos del rey e realmente todos son así un pouco... Non sei. E despois, Mario Casas que o poñen a facer unha coreografía... Non o crees como cantante, porque, joder, ou non facer unha coreografía en plan orquesta, xo queres poñer de hortera ou cosas así, pero que lle poñen a facer aí unha coreografía que nin baila nin nada, fai momentos rarísimos, hai un momento que parece que se pon a facer flexións no escenario a foder contra o chan, pero non fai gracia, é como raro velo, en ningún momento dá a sensación de que estou interpretando un artista, sabes? Escoitado e gracioso. Sí, pero non me funciona moi ben. E despois pasan algunhas cousas que... A cuestión é, a peli me gustou, creo que é entretida, pero creo que é moi imperfecta. Hai moitas cousas que estás vendo... Hai unha parte hai dúas, os realizadores, por algún motivo que non se explica, están como nunha furgoneta fora do recinto. Sí. Cousa que non me ten sentido ningún. E logo hai algunha escena na que están todos... Como se fora unha unidade destas que mandas... Sí. Que mandas a cubrir un evento ou unha manifestación ou un rollo. Sí, non ten sentido, póñenos aí para forzar que estén ailladas por culpa dos manifestantes que están fora e non sei que, pero logo de repente hai unha escena na que non podemos sair daqui, non sei que, logo de repente hai unha escena na que están as tías dentro do plató, sen ningún tipo de explicación, e hai personaxes que se le que están como intentando matarse uns aos outros. Pero tienen un momento no que están como tomando unha copa como se foran colegas e na seguinte escena... Eu creo que é un problema de Ares de la Iglesia de 15 anos... Hai 15 anos para diante. Desde Balada Triste de Trompeta. Sí, Balada Triste de Trompeta, primer tropiezo deste estilo de boa. Teño unhas ideas, pero despois non sei facer películas. Non sei facer, porque Balada Triste de Trompeta é unha peli que recorre a historia de España e voulle meter cousas e tal, e dices, bien, despois mal. Isto igual. Un especial de fin de ano largo, chulo, no que están pasando cousas. Despois mal. A das bruxas, tal, porque é un atraco, despois nos vamos, resulta que acaba nun pueblo con bruxas, bien, pero despois mal. As bruxas do pueblo es. A mí das películas... E voulle meter efectos especiales e de repente vai haber unha muller xigante. Mal. 30 monedas, primeira temporada guai, segunda temporada, mal. Exactamente. Eu sí que salgo un pouco das bruxas de Zugarra Mordi, pero porque me mola moito aquelarre de mulleres. E a min a idea e o tema de falar da bruxería en Navarra e tal e cual, parece que o tema estaba guai, a mí non me gusta a peli. Como le van para allá. Pero é un pouco como que contaba eu de Apocalipto outro día, non? De que, joder, as escenas de Apocalipto dos sacrificios, para min xa justifican a peli, para min, cando están aí no aquelarre, están cantando isto de Vaga, Viga, esta canción en vasco e tal, así, a min esa escena mola moito. Bueno, mandamos un bico a Ares de la Iglesia, ojalá nos hospital. Sí, onde sí. Que xa algún día de feito 30 monedas tempada 3. No, al final puntado que quixeron, porque, joder, non faceras unha serie así. Pero porque 30 monedas segunda tempada, mal. Tío, pero deixa ya acabar a puta serie. Que obsesión ten Ares de la Iglesia con Rafael, non? Tamén vos digo, porque aquí o título desta peli ten o nome da canción mítica de Rafael. De Nadal, ademais. E o... Esa de fin de ano, sí, ademais. Esa canción é outra. Esa é o mítico, esa é Rafael, pero que Balada Triste de Trompeta tamén é o título de unha canción. É un número musical que fai Rafael nunha película, que de feito sai na propia Balada Triste de Trompeta. Non me lembro. Esta canción de Balada Triste, que fai como... que usan moito a parte na que fai... non sei se só... Non me acordo disso, só vi unha vez. Non son tan rafaelista como Eu de Balada Triste de Trompeta só teño que dicir que estábamos vendo Pirata no meu colexio maior e hai a escena na que salen os da ETA e digo, van reventar a Carrero Blanco, reventan a Carrero Blanco e todo o mundo me mira mal en plan, como Paco, como sabías que iba a facer eso? Eu, están en Madrid e hai un tipo que mira a cámara mentre se agacha nunha alcantarilla. Porque eu non dormía nas clases de historia. Dice, non adivinhei, simplemente era wishful thinking.
Participei na redacción do guión de Balada Triste de Trompeta. Participei na Pensei que lo digas. Teño acción. O que mercou o C4. Teño acción sen éter. Merquei o C4 por AliExpress. Entón, E cando lle dou a estoupada, vexe, bum. Por certo, non debería spoilear en que data se grava este podcast, pero creo que podemos spoilear pola, ainda que estamos falando, estivemos en 2026, evidentemente ainda estamos en 2025, e hoxe é 20 de decembro, e hoxe é o aniversario, creo que 52, do asesinato de Carlos Blanco. No, é novembro. No, o 20 de novembro cando morre Franco. O 20 de decembro cargamos a Carlos Blanco. O sea que estamos facendo referencias do día histórico. En el Xoguano. Aquí unha... Sinto joder aquí a ilusión de a temporalidade. Se está todo o mundo pensaba que facíamos en directo. E o máis importante, a todo o mundo lle importa moito. 20 de diciembre, sí. Estamos facendo, o sea, que posibilidades hai de que falemos de Carlos Blanco, Pero- que non é precisamente unha persoa que falemos habitualmente? Volvendo ao tema da peli, sae o calvo que fala rápido de Aquí non hai quen viva. O Carlos fala rápido aquí lo que vive, que además que tal, suma Carlos a Hereces. alarma. No, Carlos Hereces non, Carlos Hereces é... E o cargo que fala rápido, sí. Sí, sí. Vale, xa sei cal é. O outro día Que- vin... Que fai, que tamén saiu en el bar de la Iglesia. Dios, el bar, olvidar moi bo planteamiento, moi mala ejecución. Pero a súa trama, Mala ejecución non, que tiño que francotirador. a súa trama, que ten unha trama de que vai asesinar a alguén, eso tamén acaba un pouco na nada. Non ten un desenlace. Vai a asesinar. Non quixen decir a quen. Non digas Non. que non vi a película ainda. Entón, é como que tampouco ten un desenlace, eso tamén se olvida. Hai tantas líneas argumentais Mi gran dos noche personaxes. é Ales de la Iglesia con Alzheimer. Claro, hai tantas persoas e tantas líneas argumentais e tantas cousas pasando que tío ves, entreteste, pero logo faz memoria e diste, hostia, esto final. Pero, Entón, para min é un pouco, o guión para min é un pouco imperfecto e os diálogos ás veces son bastante malos tamén. sabedes que é máis imperfecto e máis malo ainda? Dígame. A peli que viu Paco. Eu quero ser sincero, eu non acabei. Eu tampouco. Hostia. Eu empecé a ver porque na miña casa temos... Yo oigo televisión, que teñen dentro das posibles películas a ver. E A ver, é unha película que cumple 10 anos agora mesmo, La Noche del Virgen, 2016, sí, La Noche del Virgen, xa o título unha mierda, non sei por que... é unha peli que empeza ben porque empeza con Ignatius Farray. Falábamos de Ales de Iglesia, dademos conta o rapaz raro de 30 monedas, pois ese O rapaz, rapaz raro de Chile. Javier Bódalo, é o protagonista desta película, e Javier Bódalo interpreta un rapaz que na noite de fin de ano está nunha discoteca, Un virgen de 20 anos. sabendo que a noite vai acabar, como sempre, sin alicientes para él, digamos, que vai ver a casa só, e de pronto conoce unha tipa maior que él, unha tipa, non sei, Sí, 40 e largos. 40 e largos anos, sí, e que se quere ir á casa dela, e entón el, pois, pensa, el monta xa na súa cabeza un aire Stifler, basicamente, de puta madre e tal, entón vai con ela, e todo empeza a ser siniestro, porque Asqueroso. A casa está chea de sí, cucarachas. a casa é como se fora a casa de Rec, pero sin zombies, pero é unha casa de Rec. O baño está cheo de sangre polas paredes, pero non lle parece mal. Sí, é como que a tipa é moi rara, pero a tipa, sabes, non é que a tipa o seduza rollo que pereza normal e chega a súa casa e se empeza a comportar raro, que a tipa xa é rara desde o principio. A tipa empeza a facerlle unha mamada e caese encima del Creo dormido. que xa viches máis o que eu vi. Vale, pois podo explicarle se queres. Pois podes. A peli empeza facendo un clip. Por certo, é horrible a película, A peli engañante. Lenta. A peli engañante. Non é moi longa, Sí, non. Pero faixe larguísima. Duroume menos as legislacións que leva o Partido Popular gobernando Galicia desde o bipartito que esta película. Resulta que esta peli empeza... Sale Ignatius tamén. Sí, era o que che vou dicir. Esta peli empeza engañándote. Porque sale Ignatius Farray facendo de o presentador con capa das campanadas. Como se chama este? Ramón García. Ignatius fai de Ramón García. Está guai, Parodiando a Ramón García. Eso Está guai, está guai. sí. Sí, pero non vou salir. O sea, sale 5 minutos parodiando a Ramón García, sendo bruto como un arado, e despois entra a película, porque están todos nunha festa de fin de ano, con eso de fondo, bebendo e tal. Entón, o que distín? O tipo vaixe con esta ao seu piso. No seu piso é un piso que está todo cheo de mierda, con cucarachas polo suelo e tal, pero o tipo ten tantas ganas de foder
que deixa que a tipa lle chupe. A tipa empeza a chuparle, quedase dormida como se fora narcoléptica e caese encima. Entón, non dá fodido. Entón, aparta, a asquerosidade chega máis arriba porque atopa un álbum de fotos dela de nova, entón empeza a miralas e a facerse unha palla. É tan... Sí. Que sordido todo, non? Non, o peor non é eso. O peor é que collen como un bote de palla falsa. Deste podcast empezamos a ver esa película. Un bote de palla falsa como que simulan que se corre, pero botan semen falso, pero a paladas aí. Entón, o tipo non ten con que límpase cas bragas da señora. Entón, Límpase unha cascuda. non, límpase cas bragas da señora, que a señora estaba con regla. Entón, a súa sangre mezclouse. Sí, pero entón, aquí ven... Non, además isto parece que a peli é boa por como estou narrando, pero é unha puta mierda. Como que parece que é boa? Total, que mezcla a tal, entón, resulta que a tipa seguía o culto dunha diosa hindú. Sí, o chaval é un sacrificio, básicamente. Unha diosa hindú, e ahora se lo tiene que follar, e empezan a todos a salirles granos pola cara. Aparece o novio dela, que era aquí iba a ser o sacrificio, pero non, como xa se mezclaron, ten que ser con él. Entón, ele non pode salir de tal, entón, empeza a agarrar pola ventana que o axuden, uns tipos que viven na rúa reinse del, despois empeza a agarrar ao piso de arriba que hai dous gays fodendo, que os ves fodendo a través da ventana porque lle gustaba asomar a cabeza, entón, sí, isto é así. El pide axuda, os gays dicen que te está riendo de nosotros por maricones, verdad? Collen un condón cheo de semen e botaño na cara. Isto, todo así, sabes? Todo escalado. Eu parei. E pa que pare eu? Digo vos, que pa que pare eu? Ter visto África, nazi... Pa que pare eu? Hostia, tío, isto é peor que Brain Dead. Pa que pare eu? Porque non, eu estaba, además, digo, además, non era na televisión, non te movía o mando, non o rato, pero estaba nesto de canto lle pode quedar a isto para que a miña inversión de tempo sea fructífera e poder falar da película no podcast. Quedaban ao mellor media hora a película, non quixen saber como acababa. Por favor, sabes como acaba, con un comentario. Alguén, temos que buscar a persona que viu esa película, que non participou. Se alguén viu esa película, regalamos un anillo único. Pero a mí faime gracia que alguén, o sea, porque é un encadenado de malas decisións de decir que si esta película, de meter cartas para esta película, botala para diante. Quero dicir, alguén tuvo que decir, a ver, isto é demasiado asqueroso como para que a xente queira ver no cine. Hasta a xente que lle gustan as películas asquerosas... É que, además, eu penso que hai unha liña que divide o punky e o pueril, quero dicir, o sea, unha cousa como que este rollo punky de mostrar cousas desagradables por provocar un efecto, cando o chiste xa é gaucho do lefo, no, pero é que a mí faime gracia, o sea, a mí gustame moito as pelis de tripas, chamémoslle, non? Sí. Pero tens que ter un guión, tens que ter unha execución que che resulten divertidas as tripas. Non coller caldeiros de tripas e veña! Aí está! Tengo que dicir que... A canto vai o kilo de semen falso? Hai unha... Estásme recordando a peli de Grimsby Brothers, que non sei como en español. Esta peli de Sacha Baron Cohen, na que... Ui, perdón. Xa creo que xa sei cal me dices, que son un é un espía e o outro é un render. Un espía e outro é un tirado. Un tirado. Sí, é un chat. A que lle dice, lleva un vestido rojo e é moi guapo, e ele dice, sí, ya la veo, e vai detrás dunha gorda. Non sei que peli é esa, non me... Sí, é como de dous irmáns, que un é espía e outro é un mítico tirado inglés. De Sacha Baron Cohen. Como que desaparece o irmán espía, entón o outro é contactado pola xencia para ir a rescatalo. É unha parte na que... O outro é Statham. Non é Jason Statham. Sí, ó. No, que va. É outro calvo que fai de duro, pero non é Jason Statham. Aí o tes. Mark Strong, sí. É o outro calvo. Se en postproducción podes poñer outro calvo. Outro calvo. Pois, pero este non fala rápido, este fala normal. Sí. Podía ser o calvo que fala rápido. Hai unha escena que non chega, creo que ao nivel de desagradable que acabas de comentar ti, pero que os tipos están como en África, hai uns elefantes, e os tipos veñenos a pillar como os malos e deciden esconderse na cona dunha elefanta. O sea, entón, realmente é un chiste de... É un chiste de Isventura, pero coa cona dunha elefanta. Sí, pero a elefante de verdade, neste caso. Entón, métenselle na cona a elefanta,
están ali, e logo, claro, chega un elefante, A asistir ao elefante. asistir ao elefante, efectivamente, entón ves aí como a pirola do elefante, como entra, e eles aí dentro, quedan cheos de elefante ali dentro, non? Entón que é como, o sea, Pero está ben, decía, joder. pero este chiste está máis elaborado, joder. Está máis elaborado. Está máis elaborado. Eso, sí, porque é tanta tolería que estás rindo da tolería. De a pirola do elefante e todo eso, non? Esto simplemente Tú sabes guarrada. que vendían nas tendas que venden como movidas para despedidas de solteiro. Había un artilujo que era condón de elefante, que era como un condón así gigante. Sempre me fixo moita gracia. Non creo que vendera ningún, pero podía moita Eu gracia. vi o burro hinchable. O burro hinchable. Era unha muñeca hinchable, pero Con forma de burro. E facía aí. Eu vi eso, pero con unha Non cocha. vou facer un chiste porque non creo que lo están teniendo, pero... Quen? Pero que nos vai cancelar? Quen nos vai cancelar? Dos nosos 250... Deixa de vernos Linkin Ghost. Cancelados. Eso é a cancelación. Retíranos o premio. O peor que nos pode facer é que te boten do bloque, Paco. Fannos devolver Pero se non te botaron hasta ahora... Fannos devolver a lotería de Fena. Esa é a cancelación. Que ainda non collemos. Pero esta non se nos acabando o tempo. E tira a Fena. Lotería do neno, senón. Sempre hai que ir a Fena. Bueno, eu creo que hasta aquí la noche del Virgen. Sí, ao final non sabemos se sigue sendo virxen ou non. Eu teño para comentarvos, non sei se vistes Foruns. Non, vin. Eu vi as primeiras dúas habitacións. É unha peli, se viches as duas primeiras habitacións, e mandaxe a película. Eu vin Those Rooms. No, Foruns é unha peli que realmente son, xuntáronse varios directores que estaban aburridos e fixeron cortometrajes que estuveran entrelazados con un personaje que é como Botón e Sacarino. É Tim Roth facendo de Botón e Sacarino. De Botón e Sacarino. Entón, pero a última escena é en fin de ano. O Botón e Sacarino Tim Roth entra nunha habitación que está Bruce Willis e outros famosos colocadísimos e borrachos e dicen que están apostando cartos a cortarle un dedo, non sei se a Tarantino ou a Bruce Willis, non me acordo moi ben. Pero claro, ningún deles se atreve. Entón din, empezan a poñer cartos e dicen, por cantos cartos lle cortarías un dedo a Bruce Willis? No, tal, non podo facer eso. Veña, onde tal? Empezan a poñer moitos cartos. Veña, tal. Entón, poñen o cuchillo encima da mesa, todos pensando que non ia facer nada, e o Botón e Sacarino colle todos os cartos e fai, plaf, así no dedo e marcha. Esa é a escena e ese é o fin de ano en Foruns. Recomendaría Foruns a Forrada. Ah, sí? Eu pensaba que... Forrada. A ver, é que eu vi na Resaca Friendly, vi no día de Resaca e tiña sono, non aguantei inteira e non acabei. Pero non me recordo que fora mala tampouco, simplemente era unha curiosidade. Pero a Forrada. O tema, o rollo de Four Rooms é que cada unha, o relato de cada unha das habitacións está dirixida por un director, non? Sí. Tarantino, Robert Rodríguez, pode ser? Sí, Tarantino, Robert Rodríguez e outros dous. Supoño que Tim Roth. Tamén... Tengo curiosidade, vou mirar. Había unha das curtas nas que aparecía Antonio Banderas, acordo? Que era a mítica época de Antonio Banderas en Hollywood. Antonio Banderas facendo de gato por aí dentro. É que está pensando en Tim Roth. Tim Roth é un señor tamén moi dos 90 que está como desaparecido, non? Sí. Creo que dirixiu algunha serie de tipo algunha das de Hostel e cousas similares. Non, está facendo con Eddie Roth. Non son o mismo? Non, non son o mismo. Porque son irmãos. Non sei, son familia, non? Oístes o que dicías ti, Tarantino, Robert Rodríguez e outros dous. Que verdade que non E outros dos. que son Alison Anders, non sei se vos sona, Non, e Alexander Rockwell. tampouco. Este me sona un pouco máis que fixo... non ten así cousas... Chamaron o peste. Foruns son as prácticas do FP de Audiovisuales de Estados Unidos que presidía Tarantino. O FP de Audiovisuales de Estados Unidos, ademais, porque só era un. Sí. FP. E Alison esta, a ver que fixo... Carai, este ainda fixo pelis, pero ningún así moi coñecido. Non, eu creo que podemos entrar en vereda coa cousa que viu Fer, que para min é unha maravilla. Maravilla. Pois sí, porque vamos subirnos a nave do misterio, non? O efecto 2000 con Demos. Eso é cando foi o cambio de milenio, non? Había esta xente chamada os milenaristas, non? Que O milenarismo vai llegar. vai llegar. Necesito aquí un grolo de... Vamos a ver... Vamos outro. Polo milenarismo. Vamos a acabar todos con fígado jodido. Traemos Almax.
O fígado fodido, pero de beber chimpín. Unha enfermidade que non se vía desde 1993. Perdón, é que isto me... É moi curioso porque non sabe mal cando bebes, pero deixa un pouco asqueroso cando baixa. É o tomaco das bebidas. É co el retrogusto, non? O retrogusto Pero hai retrogustos vos, este retrogusto Este é vale. retragusto, de retrasado, non? Un pouco aí de... Pois espera que che entre un eruto, xa verás. Sí, pois... vamos a falar isto do mileniarismo, non? Cando foi o ano 2000, pasaron moitas cousas. Pasaron cousas. Era como unha data moi marcada, non? Entón había todo... Para empezar, a xente decidía chamarlle 2000 as cousas. Sí. Se facías unha lavadora nova, pois era Avalai 2000. Windows 2000. Windows 2000. A vasoira de Harry Nimbus Potter. Windows 2000, non era como todo, o 2000 era o que molaba. Nacer o Futurama, que se isto xa o comentamos. Sí. Primeiro episodio de Futurama. Grande Futurama. E despois, ademais do famoso efecto 2000, non? Que isto era un risco que ocorría nos sistemas informáticos porque algúns somente codificaban as datas Que nos chegou antes o efecto 2000 que internet. que Moito. internet. Que é un tema bastante curioso. En que ano entrou internet nas vosas casas? Na miña, no, 2007. Diría. Na miña, en 2020... 2006. A miña entrou en 2025. Puxamos internet hai 15 días. Hostia, pues eu... Chegounos a fibra óptica. Pero non tiñades internet. Tiñamos conexión polo teléfono, Só pero polo teléfono. non chegaba un cable, nin tampouco o satélite que podas... Pola línea de ADSL, non? Ah, non, a liña da ADSL chegou o mes O pasado. mes pasado, vale. O sea, que Portanto, tenes... a ver, o meu pueblo, para que non o sepa, non vou dicir como se chama o meu pueblo. Para localizar. Arroba Salmón. Arroba Salmón. Pero ten algo que ver coa montaña. Pero non é o pueblo que odia hacer porque todo o mundo me borde, non? Non é Borderlands. Non é border. Non é Borderlands. Pero por aí anda a cousa. Chegounos, supoño que gracias a unha política que firmou Fraga, chegounos internet o mes pasado. Bueno, pois eso, no meu caso, no 2006 un pouco, porque fui a estudiar informática e chorei un pouco os meus pais de a ver, que necesito para estudiar. Eu puiden ver, Mentira non era, eu puiden ver como puñan os postes do ADSL. Internet, non sei, na casa de biblioteca do 2003, por aí, do 2003, tío. A ver, son 3 anos. De feito, cando, non sei se vos acordades, Da carreira. Da carreira, sí. non sei se vos acordades de que houve un momento no que as becas que pedías ao ministerio pasaron de comprar un sobre no quiosco a ter que facelo vía internet coa páxina web e tal. E eu non podía facelo no Ayuntamento de Andrea Castela porque o internet iba demasiado lento como para poder presentar. Tiña que irme a Sarria, a un ciber, a facer a beca. Que eu creo que é a cousa máis rara que se fixo. Creo que era a cousa máis rara que se fixo nun ciber, sabes? Estaba o pajillero a un lado e o que estaba xogando contra Strike do outro. E eu pedíndolle cartas ao Ministerio de Educación. Pero bueno, estábamos co efecto 2000. Mandando correos de príncipes nigerianos. Sí. Bueno, pues, o efecto 2000 e logo tamén era que co cambio de milenio iban a ocorrer pois, cousas terribles. Había profecías sempre de peña... Os testigos de Xehová querían que se acababa o mundo tamén. Estaba dentro das listas de... Pois non sei eso. Sí, non... a que os testigos de Xehová acabou o mundo como 120 veces ou unha cousa. Bueno, dixeronlles, podes ter que aceptar transfusións de sangre. Non, pero eso, esta peli pois afonda un pouco niso. Esta é unha película de Arnold Schwarzenegger, precisamente do ano 99, que fala do nacemento do anticristo nese ano xusto antes do cambio de milenio. A peli vai un pouco, eu por eso me refería antes ao nome de misterio, un pouco isto temática demoníaca que eu relaciono tanto con Cuarto Milenio, non? Este tipo de produtos. Arnold Schwarzenegger nesta película é un policía que é como unha especie de ex-cristiano. Porque, non sei se viste esta peli vos. No, de ver as copas de choache que non vi. Eu sí. Pois Schwarzenegger aquí que fai un papel... Esta peli está moi guai vela dobrada, non me atrevo a vela en original porque non sei o chuache como... É unha peli que lle require moita interpretación a chuache, non sei aí como Farrán, non? Aí en alemán. Aí, Pero bueno, era un policía
que o tipo é unha especie de descreído do cristianismo por mor da morte da súa muller, non? A súa muller ou a súa filla, agora mesmo pilladesme aí, pero bueno, vamos, que tuvo unha morte traumática na súa familia e decidiu que injustiza que lle pase algo tan cruel a unha persoa boa, non tanto por el como por a afinada, e decide que eso ten que significar que Deus non existe. E ao mesmo tempo nos falan dunha profecía do advenimento do anticristo, que será como o fillo de Satanás, que Satanás virá á terra para preñar a unha muller que dará a luz o anticristo, desencadenando o fin dos días, digamos, o fin do mundo, o momento no que Satán se volve corpóreo, o inferno papa a terra, non? Un pouco a profecía esa. É curioso que é en 1999 porque críase que o número da besta era o 666, Pero estaba do pero revés. eso é porque estaba do revés, porque que o viu no do revés, en realidad era o 999, e por eso en 1999 é cando era a hora da besta. É porque non no ano 999. A persona que viu eso foi a mesma que se mete pola autovía en dirección contraria. É mismo. É unha dislexia. É unha dislexia que hai. As nenos que collen a bola do bombo da lotería tamén, un pouco, non? De isto non é, isto non sei. Eu creo que o peor desta película é Choache e a xente pensando que iban facer un peliculón. É unha peli que se toma moi en serio. Estaba moi en serio a sí misma cando É unha peli moi ve a hora e diste, non pode ser, é moi flipado. moi flipado. Eu recordo... Da época de Matrix e de Andrew. Sí, recordo que a primeira escena desta película é o demo vindo ao mundo, que é como unha especie de gas que se mete polos baños e posee ao demo que é... Joder, outros dos actores míticos vellos. Bueno, posee a un tipo está comendo uns espaguetis, levántase, marcha e rebenta o sitio no que estaba comendo os espaguetis. É dicir, por qué? Así que o papel de Choche... Estaba comendo gordo de vivando. Sí, non sei. Choche aquí, porque, cuidado, non lle vale calquera a Satán para ter o fillo, porque a elixida por Satán xa foi elixida no seu nacemento e levaba anos esperando que estuvera en edade de merecer para chegar a... O sea, escolleu a alguén que naceu nos anos 70 para que estuvera aí ben cando chega ao 99 para ter aí o fillo. Entón, Schwarzenegger vai ver que cousas extrañas rodean a esta muller e vai na protexer. Atención, que acabo de buscar en Google para saber as veces que os testigos de Jehová decían de que se iba a acabar o mundo, pero hai dúas prediccións de dous líderes religiosos que dicen que este 2026, o sea, agora, se vai acabar o mundo. Unha é dun tal Riaz Ahmed Gohar Shahir, que é un líder sectario musulmán e outro proclamado Mahdi, que asegura que un meteorito se estrellará... Mahdi, eso de dulce, non? Un meteorito se estrellará contra la Tierra en 2026, e outro é Heid von Forsen, que en un artículo da revista Science de 1960 este científico predijo una fecha para el fin de la humanidad debido a la superpoblación. Pero non é unha fecha exacta. O 13 de noviembre de 2026. Por a superpoblación, non? Nace un neno e xa pasamos o límite e estoupa todo. Estoupa todo. O 13 de noviembre de 2026 está estoupando todo porque alguén está parindo. Bueno, pois ata aquí o capítulo de tolos polo mundo. Agora continuamos Volvemos falando do fin dos días. Entón o Choche vai proteger a esta muller. E ao principio, el verá como cousas que lle pasan, xente que intenta asasinala, porque isto é unha cousa que mola. Somos vos. No Vaticano hai debate sobre se hai que asasinar a esta muller ou non. Porque o Papa non quere, que di que matar é pecado, pero hai un grupo crítico Con Papa. É verdade, que además se mostran como algo super serio. Que son unha especie de cabaleiros vaticanos que queren matar a esta muller para que non dé a luz ao anticristo. E hai unha escena moi curiosa. A mí moloume, é moi flipada, é que non sei de que tempo é. Non a podes tomar moi en serio. É vai en escalada, non é que sea flipada. É que hai unha escena que me flipa, que chegan os ninjas do Vaticano. É verdade, os ninjas do Vaticano. Que chegan os ninjas do Vaticano, trincan a tipa, un tipo saca unha daga, súbeselle a matala e empezan a darlle a extrema unción antes de matala. Entón, canto menos...
Entón, isto é unha cousa que xa lles fai Canto menos- desconfiar, non? Canto Que somos- menos educaos. Sí, eso chama a atención dos tipos, ante todo religiosos, e danlle a extrema unción antes de... Pero aí a culpa sería de Dios. O sea, non para que llevar con esa emoción, se Dios quen está dicindo, non, dixo yo ao seu colega, ou fodes con esto ou non ves o mundo. Home, non sei se lle dixo Dios, non? É un pouco raro, se fora a vontade de Deus, imagino que os tipos... Todo a vontade de Deus, non é omnisciente, omnipotente. Pois tamén é guionista desta Claro, película. a mí isto foi o que me ensinaron a mí, o que pasa é que como non me ensinaron nada do demo, pois non sei moi ben onde encaixa, non? Non encaixa, non? O tipo aí. E o Choche, claro, pouco a pouco irá vendo que efectivamente hai forzas do máis alá, que non soamente é, por o principio moi descreído. Ten unhas vibras moi de Que Seven non dixeres por momentos. o nome do personaxe. Como se chama? O personaxe chamase Jericho Kane. Jericho Kane. Ostras, nunca era, Jericho Kane. Kane. Jericho. Cocaine, non? Cocaine. Sí, había moito cocaine. Hicho Cocaine. Cando fixeron esta película había moito cocaine. Moito Cocaine. Tengo que ver de aí o nome. A ver, respetito co director, o director de Time Cop, Policía en el Tiempo. Home, película. Quitaron a tarjeta de director con esta película. Xa non podo aparcar no estudio. El sonido del trueno, é o director del sonido del trueno. É o director do sonido del trueno, ves? Que horror. Ves. Bueno, pues... Unha última escena que un dos momentos nos que Chuache empeza a sospeitar que se cadra hai algo maligno, hai algo sobrenatural nestes eventos que persiguen a esta muller, e cando hai un crego que intentou asesinar e o tipo está como no hospital e de repente atopan o fulano que está crucificado contra o teito. Hostia, esa escena é buenísima. E entran e din, como é posible, isto tuvo que ser, ten que ser algo sobrenatural. E a contestación dos policías din, non, puido facelo el. Fixo xo el mesmo. El mesmo. E claro, e o Choche con moi boa criterio di, non, porque como pos o último clavo. Está moi ben. Pero claro, da mesma man non o podes poñer, non? Se xa tes a outra. Dixo, moi ben. Moi bo apunte, Que bo detective. E a ver se imagina un concepto de man. Como puxo o último clavo? Como poner o último clavo. Recomendo rotundamente sí. Eu creo que está guai. Está no mismo nivel. Xa vou poñer na miña plataforma streaming favorita hoxe, que é uTorrent, recomendo para moito. Pero perdón, El fin de los días, non confundir con El sexto día. Ah, esa é outra. Que taquea a dos clones. A dos clones, non? Esa é unha mierda. Esa é unha merda. Esta é a boa. Tenche que decir que El fin de los días ten un final moi divertido tamén. Non vou contar, pero é moi divertido. Non contes. Vale, temos que citar dúas películas que tamén son en fin de ano, pero xa falamos delas. Así que falamos rapidamente de Snowpiercer. Home, por suposto. Snowpiercer, esa xente que Apocalipsis, hai un tren. Vimos a falar dela no primeiro programa do podcast, igual, no segundo, Sí, non me acordo unha das míticas. Sí. Falamos varias E aí veces. non a vin. Non lo dices, por Non, porque ten unha cousa moi chunga que está para vídeo, pero só está doblada. Dá moita pereza. Vamos a comentar a parte de fin de ano, que van como nun tren que non se pode deter, que vai viaxando por todo o mundo, e hai un momento no que hai unha rebelión dos dun vagón están a hostias. Dos do outro vagón. É un momento no que están pelexando todos nun vagón e decátanse que van pasar por certo sitio que marca que levan unha volta. Por lo tanto, un ano. Entón paran a pelexa para celebrar o fin de ano. E depois siguen hostiándose. E depois siguen hostiándose. Me falou moito esa parte. E depois a outra é a carreta fantasma, que falamos dela no de A Morte ao Cine, porque tamén é en fin de ano, que hai unha carreta recollendo almas mortas. Así que, con isto, pechamos o cine ao fin de ano. Se sabedes de algunha película que corre en fin de ano, contádenosla, porque no noso duro traballo de investigación de Google só demos con estas. Sí, porque atopamos outras, pero que non estamos nada certos de que sexan de fin de ano. Por exemplo, Gremlins 2. Atopamos que a Gremlins 2 se nos esqueceu. Esta igual... Pero Cazafantasmas 2. Pero Cazafantasmas 2, ti vas por aí, por o ranking, e pon que son pelis de fin de ano, eu non recordo nada de fin de ano Cazafantasmas 2, pero... Aí deixádenos nos comentarios se
Se vos acordades diso. E agora levámonos a man ao corazón, que está do lado esquerdo, Ai, o fígado de arriba. e vamos a recordar aquelas persoas que faleceron neste ano presente, o sea, no ano A pasado. grabación deste podcast. Na grabación. Persoas humanas, está un momento... Temos a Jim Hackman. Trompetas... Chimpín por... En paz Chimpín. descanse, Jim Hackman. Hackman, conocido por Sin Perdón. David Lynch, conocido por cosas muy raras, como Dune o Mulholland Drive. Val Kilmer, Decido por Top Gun, Batman. Batman Forever, Willow e Top Secret. eso. Hulk Hogan, conocido por Por Gremlins 2. por nabo. Por Gremlins Por 2. nabo. Hulk Hogan facía un papel secundario en Espía como puedas. E non sei en Rocky, non das de Rocky, tú, joder. Non se pega dos tres con Rocky. En Sí, en Rocky 3. Rocky 3, se pega contra Rocky, toca tener huevos, ¿no? Jimmy Shaw, E xa, que é o cuñado de la que se avecina. De Enrique Pastor. así en xeral, de todos. Enrique, amigo. Enrique. Diane Keaton, Dan Keaton, na peli máis famosa seguramente Annie Hall, non? o padriño. Sí. Manhattan, padre de la novia. Sam Manhattan? Sí, eso dice Google, ¿eh? Non me acordo. Sí, pode ser. Eso dice Google, eso dice Google. Hai moito Pero, que pero vamos a nosa parte divertida, Eso porque facemos sonar as trompetas e vai a necroporra deste ano. É o primeiro ano que facemos necroporra, eh? Bueno, pero podemos chamar xa temos necroporra. feita de forma extraoficial polo Sí, grupo por- de WhatsApp. A ver, que nos xogamos? Que nos xogamos, que nos Si xogamos. alguén acerta algo, porque evidentemente a única Pero forma de- isto irá pasando. Aquí podemos acertar todos, quer dicir, se alguén acerta algo, os demais, pois temos que, non sei, pagámoslle unha caña, o que sei. Pareceme ben, pareceme ben. Polo menos tengo a honra de que se anuncie o ano que ven. Se algún dos nosos espectadores nos comenta alguén que morre, convidámolo ao Cine Europa deste ano a estar con nós A ver, non moi boa. Esa gusta. pagamos a entrada e que se viña con nós ao maratón do Cine Europa. Ademais, o bo do maratón é que non hai que buscar aloxamento porque xa é o teatro, non? Xa botas Sí, aí. xa dormes ali. Así que... Eu aposto... Ademais, necesitamos unha persoa que nos desperte se nos quedamos Sí, dormidos, sí. básicamente. E xa está a tocar ali. Non é fácil, non é fácil. Bueno, eu aposto porque quen vai morrer este ano vai ser Steven Spielberg. Pero por algún motivo concreto. Porque xa lle vai tocando. Leva facendo películas moi malas últimamente. Que anos ten Steven Spielberg? Pois, Por aí. A primeira que fixo foi aquel Diablo sobre ruedas. O sea, ten 50 anos de carreira, máis ou menos, terá 70 e pouco, 70 e pico, porque empezou moi novo. Steven Spielberg, pois ten ahora mismo Hostia, 79 ten anos. 80 anos. 79 anos ten Steven Spielberg. O 18 de decembro do 46. Claro, se que era tan bello, tamén o día, pero porra, bueno. Vale. Pero o que tes ti é máis bello, Fuco. Sí, eso é. Fugo, tú por que me apostas? Eu vou apostar, xa que falamos de Diane Keaton pois, no Padriño, vamos a ver se completamos o círculo, e eu digo que este ano que nos deixa o amigo Al Pacino, tamén chamado Tony Montana ou Michael Corleone. Bueno, vamos a revisar así. Al Pacino actualmente Serpi. ten 85 anos. Ademais, Al Pacino, se vos dades conta, ten mérito porque un tipo que leva por menos 30 anos tendo cara de estar morrendo Sí. de porque se non é unha cosa que estea mal ahora, que tives pactar con el diablo e xa ten pinta de que está enfermo, ten 30 anos a peli. Podemos, no cine pode ser un especial que fagamos. Sí que pode ser. Sí, Non sei se ganarás tú que a tua aposta, Creo que sí que gaño eu. Pero vou dicir unha cousa, a miña aposta, a pesar de ser unha persoa máis bella, eu vou argumentar que é máis dolorosa. Porque vos apostastes por Spielberg, que xa non fai unha peli boa, ou Al Pacino, que tampouco fai unha interpretación boa xa. Eu vou apostar por Incombustible Clint Eastwood, que Ten 95 anos. que eu chaval. creo que nos vai abandonar tristemente este ano, despois de subirse Naceu un antes. auténtico americano, un auténtico Make America Great Again. Naceu antes da Guerra Civil Española e da Segunda Guerra Mundial. Cuidado. Un home que digo máis dolorosa porque eu creo que este sigue facendo Cando naceu pelismo. Clint Eastwood, o PP non gobernaba a Xunta de Galicia. Bueno, Bueno, esa é a tua porque opinión. non había Xunta de Galicia. Esa é a tua opinión. discutible, ¿no?
Clint Eastwood puido haber recibido un caramelo de Castelao. Pudo ser, porque además Castelao non vivo en Nova York, unha época aí Alguna temporada, sí. da súa vida. Sí, sí. Imagínate, Clint Eastwood aquí... Clint Eastwood, podía haber unha serie de televisión que fuera como Friends, pero con Castelao, este poeta español compartindo piso. Outro día vi un mapa que houve en algún momento na Viena creo que era Viena, do ano 1900 e pouco, no que nunha zona como a 4 rúas ou así viviran Stalin, Hitler, Freud, e non me acordo cal máis. En plan, era como unha mente moi rara de xente. En plan, joder, Viena es duro. Eso normalmente coméntase moito do París de entreguerras, non? Que de feito na peli esta de Midnight in Paris, de Medianoite en París, Sí. de Woody Allen vai un pouco eso. Non, ninguén botou a Woody Allen, tampouco era mala de morir de alguna enfermedade de transmisión sexual ou algo así, eso... Ou como David Carradine facendo algún sospeitoso xogo sexual tamén lle pegaría moito. Hostia, eso, cuidado, esto penseiro moitas veces. A da limpeza que atopou a David Carradine, miña pobre, Ai, Imagínate aí, Pechas o armario, dices, no. coa pirola como un chourizo criollo. Teño que decir que entran en territorio peligroso José Luis. No, ese non é o galloso. No, este non é o galloso. Ese non é o galloso. Hostia. José Ramón Galloso, non? Sí, e é con Y, creo. Galloso, sí. Eso xa non o teño tan claro. Xa está. Entra en territorio peligroso José Ramón Galloso con 69 anos. Ainda lle queda. Reducironlle media hora ao lugar. Eso é indicativo de que algo está pasando. E morreu este ano, que non o dixemos no obituario, pero morreu Super Piñeiro. Sí, pero morreu este ano ou o anterior? Sí. Eu creo que morreu este. Non o dixemos no obituario porque nos estábamos cinguindo a cineastas, quero decir, non. Morreu máis xente, claro. Morreu. Eu creo que morreu este. Pero xa con... Sí, en xaneiro. Morreu en xaneiro do 25. Estaba aí no límite. Morreu Caneda tamén do Compostela, pero non... Non peligra tanto. Este vou non guardar por máis adiante. Eso sí, ese gardo por máis adiante. Que conste que isto xa sabes como vai a necroporra, non? Estamos tratando de adiviñar e de botar un pouco, non estamos deseando. Non estamos deseando. Estamos apostando por posibles. Pero non, porque se eu puxera unha necroporra de que desexo, non acabamos o podcast. Pois, eu creo que... A miña necroporra é Death Note. Non, iba a decir, eu creo que o amigo de Torrente, este vello, como se chama? O amigo de Torrente o vello. Joder, o das películas dos nenos nos trens, Familia Benetton... Sí, Leo Harlem. Leo Harlem tamén... Home, Leo Harlem o vello, Leo Harlem moito maior que o propio Torrente non debe ser, non? O que pasa é que Leo Harlem mentalmente non ten 1920, vai un pouco por aí. Leo Harlem, cantos anos ten Leo Harlem? Non pode ter tantos Leo Harlem. 63. Ainda lle queda Leo Harlem para... E cantos ten o Santiago Segura? Terá por aí tamén. Non pode ter moitos menos, non? Ten que ter por aí, que joder, Torrente ten case 30 anos, Xa teria 30 anos cando fixo Torrente. Ten 60. Pues mira, non están tan un do outro. Bueno, pues esperamos que... Con esta tremenda reflexión sobre a idade da xente. Sí, está morrendo xente que nunca morrera. Bueno, non quero finalizar este podcast, ainda que para que nos coitedes xa terán pasado as datas do Nadal propiamente dito. Vemos aquí o precioso árbol que montou Fer. Tamén sería moito que morréramos nós, sabes? Pero gustaría moito recomendarvos unha película navideña como é Jungla de Cristal. Creo que é unha película que sempre, eso sempre o estar ca familia, reunirse polas festas. Unha película antidivorcio. Unha película das de antes. Eso sempre bo, Jungla de Cristal sempre está ben recomendada. Non podes comer turrón sin ver a Hans caendo. Estás me dicindo isto mentre estou descalzo. E se morremos todos, como decía aquí, se morremos os tres, eso é ganancia para toda a audiencia. Eso é... Non vos podemos invitar a caña por motivos obvios, pero gañades. Se morremos os tres facemos podcast post-mortem.
Sí, se morremos os tres facendo unha psicofonía aquí nesta sala, que será o próximo podcast. Pero claro, morreríamos a vez ou morreríamos cada un polo seu lado, en plan destino final? Eso... Pues sería hostia. Iba a dicir, depende, si hoxe evitamos morrer de alguna outra maneira, morreremos cada un polo seu lado. Quen sabe? O mellor cae agora mesmo difícil. É o final tétrico, tío, de Hostia. feliz ano novo, Unha baixante aquí. Non acabamos o episodio porque a baixante de merda do piso de arriba rompe e morremos afogados. Xusto agora cae o edificio e ainda así se publica o episodio. Sería... Hostia, os fantasmas aquí non Xa toca o disco duro anos despois. a agregar contenido. Publicar. Bueno, pues nada, rapaz, de que o último brindis polo... Dios, estuve sentado con carallo. Ten algo máis que o mío esta baleira, que dá mala sorte, Bueno, pois, por todos vos ouvintes, espectadores, e polas salas de cine, e por todo o que nos mola, feliz ano 2026. Genial. Brindade connosco na casa. Chavales, non rimos nada. Chin, chin. A verdade é que isto tiña que estar prohibido. Dios, que puta madre.